Pois, boas tardes a todos e a todas. Iníciase a sesión ordinaria do Concello Pleno do día 28 de novembro do ano 25 para tratar os asuntos incluídos na orde do día. O primeiro dos asuntos é a aprobación das actas das sesións anteriores, ordinaria do día 6 do 8 do ano 25, ordinaria tamén do 25 do 9 do ano 25, extraordinaria e urxente do 9 do 10 do 25 e extraordinaria do 22 do 10 do 25. Algún membro da corporación desexa facer algunha observación sobre este asunto? Non? Pois se aproba. Vale. Vamos logo ao seguinte expediente, que sería o expediente unha moción, expediente 2338/2025, moción dos concelleiros señor Penabaz Muras, PSDG-PSOE, señora Franco Martínez e señor Breijo Caruncho, primeiro Ortigueira, señor Xal Orizales e Grupo Mixto, Bloque Nacionalista Galego, para mellorar a calidade da alimentación na residencia de anciáns Dolores Díaz Dávila. Ten a palabra o señor secretario para que dé a lectura o ditamen da Comisión Informativa de Asuntos Xerais do día 21 de novembro do ano 25. Moitas gracias, señor alcalde. Boas tardes, perdón. Damos lectura a este ditame que cambiouse a orde do día por o segundo punto, quero deixar constancia, a parte resolutiva deste ditame que pasa a tratarse como punto 2 é o seguinte. Polo anteriormente exposto, propoñemos ao Pleno da Corporación a adopción dos seguintes acordos. Primeiro, trasladar ao Consorcio Galego de Benestar as protestas e queixas das persoas usuarias da residencia Dolores Díaz de Dávila en relación coa calidade da comida servida polo catering nos últimos meses. Segundo, instar o Consorcio Galego de Benestar a modificar o método de alimentación na residencia, renunciando ao sistema de catering e poñendo en funcionamento as cociñas propias do centro, empregando produtos frescos e de proximidade, favorecendo unha alimentación saudable e promovendo os produtos locais. Terceiro, dar traslado esta moción ao presidente do Consorcio Galego de Benestar, a conselleira de Política Social e Igualdade e a valedora do pobo, para o seu coñecemento e actuacións oportunas. A Comisión Informativa, por 3 votos a favor dos concelleiros dos grupos do PSDG-PSOE e a señora Rego Martínez do Grupo Mixto e 3 abstencións dos concelleiros do Grupo Municipal do Partido Popular, acordou dictaminar favorablemente a proposta de propoñer ao Pleno a súa aprobación nos propios termos. Moitas gracias. Moitas gracias, señor secretario. Ábrese logo o debate. En primeiro lugar, cedo a palabra aos que presentan a moción. Non sei quen é o que quere comezar. Señor Xal Orizales. Vale, boa tarde a todos. Pero paso a ler a moción ou... e despois... Como queira, se quere léela, sí. Se non todos a leímos, se quere, pois a lei, se non xa debatimos. Claro, pero entón empezarían a debater vostedes, non? E despois os grupos que apresentamos a... Pois... Teño que ler, vale. Proceda. A moción dos grupos PSOE, Primeiro Ortigueira e Bloque Nacionalista Galego para mellorar a calidade da alimentación na residencia Dolores Díaz Dávila de Ortigueira. O pasado mes de marzo, despois das protestas públicas das persoas usuarias da residencia e dunha concentración promovida pola plataforma Comida Digna Xa, apoiada por un gran número de veciños e veciñas de Ortigueira, aprobouse neste pleno unha moción para mellorar a calidade da comida na residencia Dolores Díaz Dávila. Nesa moción solicitábase que non se prorrogase o contrato do servizo de catering que suministra as comidas na residencia e que o Consorcio Galego de Benestar modificase o método de alimentación das persoas usuarias, poñendo en funcionamento as cociñas propias do centro. A pesar de que a moción foi aprobada, o Consorcio procedeu á prórroga do contrato do catering por un ano máis, dende maio do 2025 ata maio do 2026. Durante o período de protestas públicas e movilizacións mediáticas, a calidade da comida servida polo catering experimentou unha certa mellora.
Porén, meses despois, unha vez disminuídas as queixas e as manifestacións comezaron a difundirse de novo nas redes sociais imaxes e comentarios que amosan un claro deterioro da calidade alimentaria, ata chegar a un punto inadmisible para as persoas usuarias da residencia. A contratación actual do catering, incluídas todas as posibles prórrogas posibles, remata en maio de 2026. Consideramos, polo tanto, que é o momento oportuno para solicitar novamente ao Consorcio Galego de Benestar a posta en marcha das cociñas da residencia, co obxectivo de garantir unha alimentación digna, saudable e de proximidade ás persoas usuarias da residencia de Ortigueira. Por todo anteriormente exposto, propoñemos ao Pleno da Corporación a adopción dos seguintes acordos. Primeiro, trasladar ao Consorcio Galego de Benestar as protestas e queixas das persoas usuarias da residencia Dolores Díaz de Dávila, en relación coa calidade da comida servida polo catering nos últimos meses. 2. Instar ao Consorcio Galego de Benestar a modificar o método de alimentación na residencia, renunciando ao sistema de catering e poñendo en funcionamento as cociñas propias do centro, empregando produtos frescos e de proximidade, favorecendo unha alimentación saudable e promovendo os produtos locais. E terceiro, dar traslado desta moción ao presidente do Consorcio Galego de Benestar, á Consellería de Política Social e Igualdade e á Valedora do Pobo, para o seu coñecemento e actuacións oportunas. Moitas grazas. Moitas gracias, señor Xal. Ten a palabra a señora Rego. ¿Sí? Ahora sí, perfecto. No se fijan. A lo mejor tienen un contacto o algo. Ahora. Perfecto. No, espera. Sí, ahora. Bueno, eu mantello xa o que dixen a miña intervención no pleno do 28 do 3 do 25. O Concello e o Grupo de Goberno neste caso fixo o que se lle pide unha moción e é no que ten as competencias, que foi mediante a Asamblea Xeral do Consorcio que se celebrou en maio, en rogos e preguntas, que é onde non corresponde, pois que se poñera en funcionamento as cociñas propias do centro, empregando os produtos frescos de proximidade, favorecendo a alimentación saudable e promovendo os produtos locais. Como xa dixemos, é de todo sabido que o Concello de Ortigueira non ten a capacidade para rescindir un contrato porque non é parte de entidade do contrato. E así o fixemos. Trasladouse esa moción, como volven a dicir aquí, e tamén a volvimos a trasladar, tanto á Consellería de Política Social como ao Consorcio de Benestar Galego e á Valedora do Pobo. É dicir, podemos propoñelo, que foi o que se fixo nesa reunión, no apartado de rogos e preguntas, e volvemos a reiterar o noso compromiso e o noso desexo de que sea a poñer en funcionamento as cociñas. Pero, xa que como é a segunda vez que se trae aquí, como eu non son experta neste tema, eu quería só añadir unha cousa. Se tan deficitario é todo, e se todo non ten os nutrientes e todo o que ten que ter, eu non son técnica nisto, pero a mí gustaríame decir que entonces as analíticas dos usuarios e o sistema inmunolóxico dos usuarios, pois tamén neste tempo tamén se vería mermado. Eu creo que é unha pregunta ou unha resposta de sentido común, non é de outras cousas. E eu creo que, e de todas formas, creo que, como dixen tamén na miña intervención da anterior moción, creo que aí hai uns responsables, hai unha dirección do centro, que se é deste xeito, pois creo que son os máximos responsables tamén para poñelo en conocemento. De todas formas, nosotros, o Grupo de Goberno enviará este acordo desta moción e facerá o que está na súa competencia. Como volvo a dicir, o Concello de Ortigueira e este Grupo de Goberno non ten a capacidade para rescindir contratos. Moitas grazas. Moitas gracias, señora Rego. Ten unha palabra o señor Xal. Ou seguimos o orden habitual ou
Sí, os debates comezan de menor a maior representación. Perfecto. Pero como me comentaba, pois ao mellor por si éramos nós e eran eles logo os últimos. Bien. Señor Xalo Rizales, ten a palabra. Vale, pois é así. Tamén se vai solicitar un segundo turno de palabra, máis que nada polo que poden dicir e poder redebatir o que se diga. Pois hoxe volvemos traer a este pleno unha cuestión que trata un tema profundamente humano, a alimentación das persoas maiores que viven na residencia Dolores Díaz de Dávila. Falamos do seu benestar, da súa saúde e, en definitiva, da súa dignidade. Hai un ano que xa se trouxo a este pleno unha moción para mellorar a calidade da comida. Naquel momento, o debate xirou máis alrededor de defender a Xunta ou a empresa que de defender e escoitar o que dicían as persoas usuarias de Ortigueira. E, por desgraza, a comida non mellorou de maneira sostida no tempo. E, peor aínda, as persoas usuarias teñen que estar día sí e día tamén escoitando e lendo insultos e descalificacións persoais por pedir algo que non é un luxo, é un dereito, unha comida digna. A esta moción seguiulle unha concentración multitudinaria a finais de febreiro do ano 2025, co lema Comida digna xa, na que estaban presentes só 4 dos 5 representantes políticos. Estaban os do PSOE e PSDG, os do PP, os de Primeiro Ortigueira e tamén nós, os do BNG. Como dixen, estaba o maior representante desta corporación e do partido mayoritario, do Partido Popular, que é o señor Calvín. E se vostede estaba aí, dá a entender que apoiaba as reivindicacións tanto da concentración como da plataforma que convocou e tamén das persoas usuarias que denuncian esta situación. A esta concentración seguiulle a presentación dunha nova moción pola oposición, despois de que o goberno municipal puxese a trancos para acordar unha declaración institucional conxunta. Naquel momento, tanto PSOE, Primeiro Ortigueira como BNG, presentamos unha proposta e só recibimos a resposta do PP. Aquí hai que dicir que tamén todo isto choca moito coa postura do goberno municipal, a apoiar unha causa e ao mesmo tempo estar en contra dela, a menos que se presentara na concentración para unha cousa que xa sabemos todos, a de sempre, a de sacar a foto. É importante recordar outra cousa, os 3 grupos de oposición buscamos o consenso, buscámolo desde o principio, non para gañar un titular, senón para que Ortigueira chegase unida a unha demanda xusta e necesaria. Con todo, o PP impuxo condicións que facían imposible ese consenso. Non foi un debate político, foi unha renuncia a traballar en común. E, mentres tanto, que pasou na residencia? Pasou algo que nos debería facer reflexar e moito. Cando hai protestas, cando a xente fala, a comida mellora un pouquiño. Cando as queixas deixan de ser tan visíveis ou cando a xente deixa de falar do tema, volve a empeorar. As propias persoas usuarias contárono e o propio alcalde admitiu en declaracións públicas que a comida era moi mellorable e que había un problema real. Por tanto, non estamos ante unha percepción nin ante un caso illado, estamos ante unha cuestión estrutural que require unha solución estrutural. E esa solución é evidente. A residencia ten unha cociña perfectamente equipada, pode preparar comida fresca, diaria e de proximidade e pode facelo e debe facelo. Non ten sentido manter un servizo de catering que, ano tras ano, acumula queixas e só reacciona cando a presión social é insostible. Reabrir a cociña significa dignidade para as persoas maiores, significa saúde, significa, señor Calvín, cuidado ás persoas maiores e tamén significa economía local, produtos de proximidade, máis emprego e máis fixación de poboación. Isto non vai de siglas, nin vai do BNG, nin vai do PSOE, nin vai do Primeiro Ortigueira, nin vai do Partido Popular. Vai de Ortigueira. Vai de algo moito máis simple, facer o correcto. E estou seguro de que, con independencia das diferenzas políticas que podamos ter, todas e todos sabemos que o correcto é garantir que as persoas maiores de Ortigueira teñan unha alimentación digna e adecuada ás súas necesidades. Por iso hoxe pedimos, unha vez máis, que este pleno dea un paso adiante, porque isto non vai de nós, vai destas persoas que están aquí, e do seu cuidado e da súa dignidade. E dicirlles ás persoas usuarias que o BNG
Seguirá traballando con vontade de acordo, seguiremos buscando consensos con todas as forzas políticas e seguiremos sendo a voz das persoas residentes e das súas familias cando precisen. Sen máis, agardamos que hoxe o Pleno responda con unidade e con responsabilidade. Moitas grazas. Moitas gracias, señor Xial. Ten a palabra a señora Franco. Moitas gracias. Señora Rego, faltoulle decir que a comida cumpría todas as cualidades organolépticas e que non entendía as queixas dos usuarios, prácticamente. Como di no desenrolo da moción, a contratación do catering, incluídas todas as prórrogas posibles, remata, por sorte, o próximo mes de maio do 2026. Despois de todo o que levamos falado neste pleno, despois de todas as protestas das persoas usuarias da residencia, despois das reivindicacións da plataforma Comida Digna Xa, despois da concentración na que centenares de persoas, veciños e veciñas de Ortigueira mostraron o seu apoio á plataforma e ás persoas da residencia, despois daquel programa de televisión na que o propio alcalde decía que comería esa comida, e abro comillas, si la tengo que comer, despois de aprobar neste pleno un cambio no tipo de alimentación da residencia, despois de todo isto, creo que é o momento de poñernos todos no lado correcto, no lado das persoas usuarias da residencia e pedir todos, por unanimidade, que se recupere a cociña da residencia, que se cociñe ali diariamente para os usuarios, que se empreguen produtos de proximidade, igual que se está facendo noutros centros de Ortigueira. Non estamos pedindo nada extraordinario, eles non piden nada extraordinario. No CEIP se está facendo así, en Aspromor se está facendo así. E que se lles dé dignidade á alimentación das persoas que viven na residencia, porque o levan pedindo moito tempo, porque o merecen, porque están pedindo o mesmo que temos nós cada día na nosa casa e porque comer dignamente comida feita cada día non debería dar lugar a discusión, nin a enfrontamento, nin a ningún tipo de debate. A min gustaríame que cando falamos que estamos aquí para que nos escoiten, parece que hai concelleiros que non lles interesa moito o que temos que decir os demais porque están, entendo que, outras cousas. Pareceme unha falta de respeto total, tanto a os concelleiros que estamos aquí falando e facendo a nosa exposición como a xente que nos ven a escoitar. A min gustaríame que, igual que os demais escoitamos todo o que teñen que decir, pois que o resto dos concelleiros que, bueno, pois que escoiten as cousas que estamos a debater aquí, que entendo que tamén lles atañen a vostedes. Continúo. Decía que eles están pedindo o mesmo que temos nós cada día na nosa casa, e que comer dignamente comida feita cada día non debería dar lugar a discusión, nin a enfrontamento, nin a ningún tipo de debate. Hai cousas que deben apoiarse por unanimidade, e esta é unha delas. Eu xa dixen no anterior pleno, no que debatimos xa sobre este tema, eu non vou a facer contienda política neste asunto, porque comer dignamente non é nin de esquerdas, nin de dereitas. Comer dignamente é de lei, é un dereito básico, e non pode haber excusas para non apoiar na súa totalidade esta moción. E o que se salga desa unanimidade amosaría unha total falta de sensibilidade e de humanidade con quen máis o merece. Moitas gracias. Moitas gracias, señora Franco. Ten a palabra o señor Penabaz Mures. Boa tarde a todos os compañeros de corporación, as persoas que están no público e os que están nos seus fogares vendo e escoitando o noso pleno. Bueno, eu quero decir o que xa dixen noutras ocasións. Suscribo a moción cos meus compañeiros do BNG e de Primeiro Ortigueira porque é unha necesidade e non se deu ningún paso adiante desde outro pleno e os outros movimentos que fixemos para que isto cambiase. Digo o mesmo que dixen nas outras ocasións, temos que ir todos unidos, temos que ir todos xuntos porque hoxe están estas persoas e mañá podemos estar nosotros ou as nosas familias dependendo un pouco da situación de cada un. Quero dicir a señora Rego algúns temas. Rescindir, pódese rescindir. E rescindir tamén é non renovar. E nós podemos non renovar se non nos interesa, podemos non renovar a xestión da residencia de anciáns
en favor do Consorcio Galego de Benestar. Podemos facernos a xestión directa. Antes non o podíamos facer, porque económicamente non o podíamos facer. Agora sí que a podemos facer. Podemos facela, como dixen noutras ocasións, podemos unirnos, se les queren, os concellos de Mañón, o Concello de Cariño, o Concello de Cerdido, facer un plantexamento aos 3 alcaldes e aos 2 alcaldes e alcaldesa, e máis nós, e a esas corporacións, e facerles un plantexamento de levarnos a xestión da residencia de anciáns. Non é nada difícil, porque económicamente vamos a ter as aportacións que nos pertenecen por parte da Xunta de Galicia, que é quen ten as competencias en dependencia. O diñeiro que ahora mesmo está cobrando o Consorcio Galego de Benestar serviríanos para atender a esas persoas de todos os concellos. Por outro lado, temos as axudas de Diputación que tamén nos veñen, e tamén os usuarios teñen as súas pensións que agora mesmo eu creo que un porcentaxe bastante alto delas queda a favor da institución, non é para eles. Podemos atender estas persoas, podemos darles unha comida que lles guste, porque eu pensei e quizás, como di vostede, as analíticas dalles ben, pero eu non entraría en ningún momento no tema das analíticas nin das cualidades da comida, si pensaría o que a mí me gusta comer e o que non me gusta comer. E das poucas cousas que les poden disfrutar, é da comida. Porque outras cousas, pola súa vida, xa como é, cos anos que teñen e as súas posibilidades de moverse para un sitio e para outro, non poden disfrutalo. Entón, polo menos, que teñan unha comida boa, que disfruten dela, e o máis parecido posible o que tiñan nas súas casas cando podían estar nas súas casas. É o que lles pedimos. E se as Promor cuida a tantas persoas cun comedor moito máis pequeno que o que ten a residencia, aquí tamén se pode facer. E no colexio tamén o están facendo, pero eu poño máis hincapé e máis exemplo na residencia en Aspomor que a temos aquí ao lado. Entón non sería nada difícil poder facer isto. E como digo, rescindir tamén é non renovar. E o consorcio, cada pouco, ten que renovar, e o Concello temos que decidir nosotros, e decidimos, e non nos opoñemos ou sí, así renovar ou non renovar. As instalacións son nosas. Quen leva o mantenimiento, todo o mantemento do edificio, somos nós, pagamos os veciños e veciñas en este caso de Ortigueira. Eles levan o que é a xestión. O persoal teríamos que poñelo nosotros, pero entre todos os concellos, entre os 3 concellos ou 4, mellor aínda, podemos facer un convenio e solucionar nosotros este tema. Eu creo, aínda que suscribo, como dixen ao principio, a moción cos meus compañeros e seguiremos pedindo, e aquí temos que pedir os 4 grupos, eu creo que isto non vai ter unha solución fácil, porque o funcionamento do consorcio é así, e os comedores lévanos desta forma, cos seus acordos e os seus contratos, e non vexo fácil un cambio. Xa o dixen noutra ocasión e manteño. A única forma que hai de cambiar isto é que nós, que o podemos facer, que antes non se podía, e agora sí, económicamente, e, de feito, vamos ver dentro de uns días, cando se traen a pleno os presupostos, veremos como a economía do Concello mellorou, gracias a que saímos do plan de axuste e temos unhas contas boas para facer isto. Eu creo que unha boa inversión podría ser esta. Xa sei que agora mesmo non se pode facer, pero no momento en que teñemos a ocasión, que a teremos, e non tardará, a decisión de renovar ou non renovar, de estar contentos ou non, é nosa, é do Concello. Somos os que a corporación é quen decide esta situación. E eu creo que aí é cando temos que estar todos xuntos e todos unidos para decir que é o que queremos e como queremos que cuiden os nosos maiores. No tema das analíticas e eso, a mí non me vale de nada que me diga que lles dan ben. Pode dar ben, pero eles non son felices. Moitas gracias. Moitísimas gracias, señor Penabaz Muras. Ten a palabra a señora Ana Cartelli. Muchas gracias. Buenas tardes. Bueno, tengo que decirle, señora Franco, que se equivoca usted al referirse a la doctora Rego.
al que le tocaba decir las cualidades organolépticas de la comida era a mí. ¿Recuerda? Bien. Ante todo, quiero manifestar que nuestro objetivo es lograr el bienestar de todos nuestros vecinos, y sobre todo los más vulnerables. Hemos preguntado a los usuarios de la residencia hace poquitos días, porque yo de vez en cuando suelo visitarlos, cómo estaba la calidad de la comida. Ellos me dijeron que estaba muchísimo mejor y que había días que incluso llegaban la puntuación hasta 9-10. Por cierto, que es una pena que cuando van a visitar ustedes a los usuarios de la residencia nunca coincidamos el día en que voy yo. A ver si coincidimos alguna vez, los días que van ustedes, procuraré enterarme esos días que son para ir yo también. Yo suelo ir con frecuencia. Y entonces así hablamos todos con los usuarios y sacamos un concepto, una finalidad común. Bien, ante todo quería decir, para preguntarme yo misma, ¿qué es una moción? Una moción es una propuesta formal que se presenta con el objetivo de ser debatida y votada. Al presentar una moción se deben de incluir siempre pruebas relevantes que respalden la solicitud. Y con respecto a esto me pregunto yo, ¿qué tipo de documentos presentan ustedes para alegar que la comida no es adecuada? Porque una cosa es que le guste a los usuarios y otra cosa es que sea la comida adecuada para el tipo de usuarios. Porque, les repito, me gustaría que me acompañasen y viese qué tipo de usuarios están en la residencia. Bien. Una vez dicho esto, creo que el tipo de documentación que hay que acercar es una documentación que aporte cuál es la calidad y el estado de los alimentos. Y en segundo lugar, siento discrepar del señor Muras, lo más importante es el estado nutricional de los residentes, los déficits vitamínicos y sus atrofias que puedan acarrear. Para esto es necesario una revisión médica que sería solicitada en todo caso por los que son responsables del cuidado de estos residentes, y esta revisión médica debería de aportar los datos necesarios. ¿Y quiénes serían, como digo, los responsables de esto? Pues serían los directores del centro, en el caso de que los residentes no contasen con familiares, o los familiares que los fuesen a visitar, porque si yo tengo allí a un familiar que lo veo totalmente caquético, presentaré una denuncia o una reclamación. Por lo tanto, estos son los datos fundamentales que yo creo que hay que aportar. Y además hay que asegurarse que las pruebas que se presean sean relevantes para el caso. Una simple fotografía yo creo que no es una prueba relevante. Nada más. Gracias. Muchísimas gracias, señora Cartelle. Non sei se queren vostedes facer un segundo. Señor Arrego? No? Señor Xal? Sí, eu vou aproveitar o segundo turno. Recollo o guante da señora Cartelle, entón si que acordamos unha visita cando esteu por aquí tamén, e vamos á residencia e vemos esa comida tan maravillosa que di vostede que poñan na residencia. Quero recordar que tamén houve, grazas ao BNG, unha petición do BNG no Parlamento Galego, unha visita de deputados. Seguimos esperando, pois, 8 meses despois, por eses informes dos deputados do PP que estaban de vacacións, supoño que deben de seguir de vacacións, porque eles non emitiron o seu informe. En cambio, o deputado do BNG, que sí que foi ali a residencia, sí que fixo público o seu comunicado, o seu informe, publicámolo, enviámoslo tamén a medios de comunicación, que tamén o publicaron, e, curiosamente, pois ali se recolle que sí que hai deficiencias, tanto na comida como no demais. Entón, pode ser a palabra dun partido contra as palabras do outro partido, pero aquí tamén temos a uns señores, ou unhas persoas usuarias que se queixan da comida. E tamén dicir que non é un caso illado, porque na residencia de Cerdedo do Cotobade, fai uns anos, tamén houve queixas a respecto desa comida.
Na residencia, bueno, nas casas de Pontenova tamén hai queixas. E hai moitísimos usuarios que fan uso da comida esta que mandan ás casas. Mesmo non me acordo do servizo, como era o sentar na casa, grazas. Pois que tamén houve moitas persoas usuarias que se dan de baixa pola mala calidade da comida que mandaban. Entón, supoñemos que por moita nutrición e nutrientes que pode ter esa comida, moitas veces, se non hai cartelle, as persoas tamén comemos polos ollos, e se non entra polos ollos, non comemos. Entón, se unha comida non ten ese aspecto apetecible para comer, non o imos comer. Tamén podemos dicir que, por exemplo, por dicir un exemplo así, sen pensarlo moito, os astronautas tamén comen comida supernutritiva, pero solamente que se nos lo poñen a nós todos os días, que tamén chegaría un momento que diríamos isto é aburrido, isto non o come ninguén. E o mesmo lle pasa ás persoas usuarias que tamén se queixaban de que as comidas tiñan que intercambiarse e que non podían repetirse ao longo das semanas, algo que tampouco se cumpría e que o denunciamos tamén o ano pasado, na moción pasada. Son pequenas cousas que van sumando e fan un problema grande. Incluso o seu líder político, o señor Calvín, dixo que a comida era moi mellorable. Dentro de todas as publicacións que fixo ou comentarios que fixo desafortunados sobre a residencia, polo menos dixo algunha verdade, que a comida era moi mellorable e que había un problema na residencia. Entón, asuman que hai un problema, deixen de carregar contra os partidos políticos da oposición por pedir algo que non é un luxo, é un dereito, e deixen de carregar contra as persoas que piden unha comida digna. Pero o único que busca, ou que parece que buscan, é unha confrontación política. E xa dixemos aquí os tres partidos da oposición que isto non busca confrontación política, busca consenso entre as 4 forzas aquí representadas. Moitas grazas. Moitísimas gracias, señor Marcos Xal. Ten a palabra a señora Franco. Moitas gracias. A min, de verdade, que me custa moito entender o debate. Me gusta moito entender como é posible que non estemos todos de acordo en atender as demandas dos usuarios da residencia. Cústame moito entender como é posible que haiba neste pleno 2 partidos que non entendo moi ben por qué non son capaces de apoiar que se cociñen na residencia, sin máis críticas, sin máis falar de nutrientes, de análisis. Estamos falando de comer, de comida, do que facemos nós cada día na nosa casa, nada máis. Non estamos pedindo nada extraordinario, eles non piden nada extraordinario, e non entendo como é posible que vostedes se aibran a este debate. Como é posible que a súa intervención non sexa estamos totalmente de acordo co que piden os usuarios, queremos que coman dignamente e que se lles cociña ali. E nada máis. E pedir isto ao consorcio. Non estamos botando a culpa ao Concello, non estamos botando a culpa ao alcalde, non estamos botando a culpa aos concelleiros nin ao goberno. A responsabilidade neste caso é do consorcio. Non entendo como é posible que neste pleno, habendo, ademais, usuarios presentes, non se seamos capaces de poñernos os 13 de acordo e decir vamos a apoialos e a pedir ao consorcio que se poñan a funcionar as cociñas e que eles coman igual que o facemos nós cada día na nosa casa, porque non están pedindo nada máis. Como é posible que non sexamos capaces de poñernos os 13 de acordo nisto? Non o entendo, sinceramente. Gracias, señora Franco. Ten a palabra o señor Penabaz Muras. Ben. Bueno, nos e vostedes, dentro do goberno, falan sempre que están para manter sempre o benestar e conservar e mellorar o benestar dos veciños e veciñas de Ortigueira. E o benestar dos veciños e veciñas é todo. Non é só 4 cousas para 4 veciños, é para todos e o benestar é todo. E se non houbera ningún tipo de malestar, pois non habría queixa ninguna. Nin estas 2 persoas que están aquí, que son usuarios da residencia de ancianos, están en representación de todos os residentes, non estarían aquí. Estarían na residencia ao calor ou facendo as cousas que vendo a tele ou facendo as cousas que lles gusta disfrutar, non estarían aquí. E por outro lado, señor alcalde, como presidente do pleno e co debido respeto, eu diríalle que
que se eu estuveran aí sentado, eu transformaría esta moción en declaración institucional. É a miña opinión, eu non lle digo que o faiga, nin yo pido tampouco, porque ese é un tema que ten que salir de vostede como presidente do Pleno e como alcalde tomar esa decisión. Pero eu creo que ten unha importancia tal e un sentido de corporación de todos os partidos que merecía que fose unha declaración institucional. Pero, bueno, eu digo yo que faría eu, non ten por que facer vostede así. Non é que tuvera moito máis valor que o que estamos presentando, pero si daríamos un traslado de unidade do Pleno de Ortigueira a todos os organismos ante os cales pedimos que se presente a moción. E despois tamén quero dirixir á señora Cartelle que vostede discrepa comigo, non nos entendemos en este punto. Eu digolle, e contestando ya a señora Rego de antes no tema das analíticas, entendo que quere dicir vostede no tema de as revisións médicas que se fan e os valores nutricionales que teñen que cumplir, pero eses valores nutricionales tamén nos ten a comida fresca, e ben presentada, e ben cociñada, teñen os mismos ou máis que trae o catering, porque se o catering que nos traen aquí a Ortigueira tuveron os valores nutricionales superiores a que nosotros comemos fresca, ben presentada e bonita nos nosos platos, comeríamos todos do catering. Comeríamos catering e non comeríamos eses produtos. Nada máis. Bueno, pois moitísimas gracias, señor Penabaz Muras. Nada, eu simplemente para rematar o tema, simplemente decirlle, señora Franco, que vostede, oye, está moi ben o que dice, pero vostede chega tarde. É que vostede tiña a cociña, botou as monxas e deixaron de cociñar ali. Chega tarde nesto. Por que se acorda ahora? Se vostede estaba naquelo. Oye, non pode ser. Cando vostede lle mandou o BNG de Anxo Quintana, pois ao Consorcio Galego, a residencia e a xestión. Pois eso foi o que sucedeu e vostede agora nos ven aquí pois cambiando o pé como se non nos acordáramos ou tuéramos mala memoria. Pois non a temos e temos moi boa memoria e recordo perfectamente aí sí que houbera unha marabunta social. Me acordo da xente de Miñaño e de moita xente que dixo que aquelo estaba mal feito. Me acordarase vostede que vostede estaba neste asunto, pero bueno, non lles importou naquel momento, a vostede sobre todo. Señor Muras, eu simplemente recollo o que dice vostede e o dice, é verdad, e ten razón en moitas cousas destas que dice de cambio de paradigma, de recoller outra vez para Ortigueira, facer o que fixo a señora Franco invertido, non? En lugar de darlle ao consorcio, pois que nosotros yo recollamos ao consorcio. Hai unha serie de problemas, eu estuve valorando cos alcaldes da comarca, como dice vostede, e ese cambio de paradigma iba a variar bastantes cousas no esencial. Primeiro, na adxudicación de plazas. Claro, se nosotros facemos un consorcio entre os concellos limítrofes, non, que serían os que poderían estar interesados, automáticamente a xente que está ahora mismo con unha adxudicación de plaza por parte do Consorcio Galego, que non son de Ortigueira ou de Cariño destes concellos limítrofes, automáticamente se terían que ir de Ortigueira. Terían que ser recolocados en outras residencias do consorcio. Primeiro gran escollo que eu penso que iba a suceder. A xente que non é destes concellos tería que ir a esas residencias do Consorcio Galego a Xunta de Galicia. Bien. Segundo problema que tamén vimos, que era que o personal, bien, o personal, hai aí unha serie de traballadores que son personal do Consorcio Galego, funcionarios, algunhas persoas son de Ortigueira, outras non son de Ortigueira, son de fora de Ortigueira, que terían que aceptar ou teríamos que facernos procesos selectivos para generar esos profesionales, que tamén é outro problema importante, non se pode cambiar todo isto de un día para outro. Eu o comentei cos alcaldes e para nosotros sería unha maravilla, e o digo sinceramente, contar con unha residencia de 50 plazas, como temos. Incluso se está intentando facer outras nos concellos limítrofes máis pequeniñas, ao mellor de 30 plazas e tal, incluso xa se compraron terreos para poder facelas, e, oye, teríamos un recurso como
como concellos limítrofes, verdad, que dera cobertura aos nosos maiores, porque temos que entender tamén que hai xente de Ortigueira, maiores, personas censadas no concello de Ortigueira, que están ahora mismo en residencia censada, en Viana do Bolo, en Vigo ou en Tui. Oye, esta xente estaría encantada de volver para a súa terra, verdad que sí? Claro, eu como alcalde, oye, eu son o alcalde de Ortigueira, de todas as persoas de Ortigueira, do color que sean. E claro, a min eso, como dice o señor Muras, pois non é unha cousa que diga eu que é moi descabellada, non? Non é, porque nosotros temos que mirar no local, no que é noso, e no que afecta a nosotros. A mí me gustaría que unha persoa de Loiba, que viveu toda a vida en Loiba, pois este nunha residencia aquí en Ortigueira, claro que sí, como non, por suposto. Pero todo iso necesita un estudio moi importante, porque generaría, pois, a xente que hoxe ten o seu fogar en esta residencia da Dolores Dávila, pois que se terían que ir. E a mellor hai xente que nosotros conocemos, como decía antes a doutora Cartelle, e é certo, que levan moitos anos, non son de Ortigueira, pero levan moitos anos aquí, se censaron aquí, son ciudadanos de Ortigueira, e, oye, isto tamén o teñen que saber eles, non? E é interesante que eso este no debate, verdad? E logo vou a intentar, sobre o relato, verdad? Que o falábamos outro día coas axudas a domicilio, verdad? Vamos a dar datos para o que dicía a señora Cartelle. É certo, cando un presenta algo, oye, pois non é solamente dicir que sí, que queren comer, que moi bien, eso está ben, que xa o sabemos todos, pero tamén hai que ter en conta datos. E para os datos non hai nada como ir á residencia, falar coas direccións da residencia e ver todas aquelas enquisas de valoración que teño aquí en semestres, desde que se fixo hasta a actualidade, follas e follas. Para non aburrilos, lles vou a comentar o que son os datos máis salientables, verdad? Destes semestres para atrás, trimestres para atrás. Bien. Todos os meses, me poñen así, desde a dirección, tanto los primeros como los segundos son platos que son escogidos, que se ven escogidos, y favorables por los usuarios. La media de todos los días de este último trimestre, 90 días, de los primeros supera siempre el 5,5 y de los segundos siempre el 6, habiendo 64 días de estos 90 que son de 6, 7 y 8 puntuaciones sobre 10. Para algunos de los platos servidos en estos 64 días de los 90 últimos días. La calidad de los productos se ha mantenido como siempre, pero hay que valorar que ahora en la valoración de estos productos siempre han dado posiciones positivas de cuántos platos se han elaborado. Siempre. Ninguna bajó de estas puntuaciones negativas. Por lo tanto, esto es lo que me mandan. Y me hacen un gráfico para que ustedes lo vean, para que vean cuáles son las puntuaciones de Ortigueira. Ahí las tienen. Oiga, esto es lo que dicen los usuarios de la residencia. No 2, ni 3, ni 5. Los 49, 50 usuarios que están en Ortigueira. Tienen esto aquí, yo se lo doy si quieren. Yo no tengo ningún problema, que son datos que tiene la residencia. Y lo pueden ver y consultar. Oiga, yo no sé qué quieren ustedes que yo diga, pero si los usuarios, no uno ni dos, que a lo mejor no les gusta, puede ser, que a mí no me gusta, pues por lo que sea, pues por lo que haga, no, ya ni me voy a meter, temas subjetivos, pero los usuarios que todos los días valoran los primeros, los segundos, postres y todo lo que se presenta en el tal, dan siempre estas puntuaciones que yo acabo de decir en las escalas de calidad. Oiga, pues chico, yo no sé qué quieren ustedes que yo diga, pero es que esto es lo que hay. Yo si quieren, yo digo que son ceros todos, o doses, o treses, y que suspenden siempre. Perfecto. Pero hombre, oye, vayan ustedes a la residencia, hablen ustedes con la dirección, hablen ustedes con tal, y pídanle estos datos, oye, que se los dejen ver. O vamos un día, como dijo el señor Xali, recojo el guante yo, oye, yo me acerco con usted y vemos las encadas, porque quero pensar eu
que non desconfiarán da profesionalidade dos traballadores e das traballadoras da residencia de Dolores Dávila? Me imagino que non, porque moita xente, a gran maioría, son xente de Ortigueira. Digo eu que non desconfiaremos de que o que presentan e o que dicen os usuarios, ou pensan vostedes que hai ali alguén que lles está cambiando a súa valoración? Me imagino que non. Creo que non, verdad? Cada uno libremente pone lo que le parece. El 5, el 7, el 2, el 0, que también vi ceros, ceros. Ceros rotundos, ceros. ¿Vale? Pero claro, eso pode ser un tema subxectivo. Ahora, onde hai un problema ou cando hai? Cando as puntuacións obxectivas, pois están baixando do 5. Pero se estamos falando de que no último trimestre, semestre, se vamos para atrás e tal, non suspende nunca, oiga, entón, que é o que sucede logo? Non sei se... E o decía antes a señora Cartell, ten razón, quer decir, para queixarnos sobre unha situación que entendemos, e eu entendo perfectamente que un non ten por que estar contento que a comida como se lle presenta non me gusta, é moi sosa o que sea e tal, e puntúa doses, unos ou ceros. Bien, é un problema. E en la media de los 50 pues es un 2. Hombre, pues sí que hai un problema gordo e hai que mirarlo. Hombre, pero, oye, estos son os datos dos últimos, lles acabo de ler os últimos 90 días, e dos últimos 64, 6, 7 e 8. Oiga, pues chico, e hai deces tamén, e seguramente o señor Seco e o señor Tal saben que é verdade o que estou dicindo, porque llo pasan a eles. Que queren que mellore a apariencia, a maneira, o que dice a señora Rego a señora Franco de organoléctica, o que sea, non sei. Pero o que pon negro sobre blanco estas enquisas que lle pasan a vostedes é isto. Entonces, oiga, tan malo non será logo. Ou alguén minte. Por qué? Si esta é as valoracións e a comida é malísima, entón eu non entendo nada. Non entendo nada. Por tanto, eu creo o que se fixo foi enviar na outra vez a moción ao Consorcio Galego. Ali fixemos o que se nos dixo na moción e o fixemos naquela asamblea. Se fixo a pregunta, se fixo constar que queríamos que se cociñara na cociña propia, o fixemos así, nós, como quedamos en facer e como nos comprometimos en facer. E iso está aí. Ese é o paradigma do Consorcio Galego. E non o van a cambiar, o podemos cambiar nós. Non nos gusta este club? Pois nos vamos do club. E non hai máis. Ahora ben, non podemos facernos trampas ao solitario, Hai que dicirlle a xente tamén todo. É dicir, se Ortigueira recolle para sí e vai, como dice o señor Muras, un consorcio con cariños os limítrofes de por aquí, Mañón, Cerdido e tal, automáticamente a xente que está aí, que fora deses concellos, oiga, como era antes. Antes era para a xente de Ortigueira. Era así. Ese era o paradigma. Era solo para usuarios de Ortigueira. Ortigueira do Concello. Bueno, pues podemos volver a isto. Ahora ben, e sobre o tema, señor Xal, o que me dicen os parlamentarios do Partido Popular no Parlamento de Galicia é que faiga os seus compañeros do BNG a pregunta no Parlamento, e ali lle van a contestar do informe que se fixo na residencia. Me dicen isto exactamente. Para que pregunten ali, e ali, pois, que lle contesten pois o que viron ali e o que viron como ao seu compañeiro, quer dizer, o que viron, que non van decir outra cousa que o que é. Vamos a votar logo votos a favor, votos en contra, abstencións, prospera. Pois moitas gracias. Voltamos logo á orde do día habitual, que sería o punto número, neste caso, terceiro, que sería o expediente 2098/2025, recoñecemento de compatibilidade á traballadora municipal persoal laboral fixo para desempeño dunha actividade privada. Ten a palabra o señor secretario para dar lectura ao ditame da Comisión Informativa de Facenda, Patrimonio e Persoal
do día 21 de novembro do ano 25. Moitas gracias, señor alcalde. Dase conta do extracto da parte resolutiva deste ditame, visto o informe da funcionaria técnica da Administración Xeral do Departamento de Persoal, de acordo co artigo 175 do Regulamento de Organización, Funcionamento e Réxime Xurídico das Entidades Locais, elevas ao pleno a seguinte proposta de acordo. Primeiro, autorizar a María del Pilar Gregorio López, co DNI que aí se indica, a compatibilizar a súa relación laboral na categoría de auxiliar do Servizo de Axuda no Fogar no Concello de Ortigueira coa actividade privada na categoría de limpiadora de edificios por conta allea, coas seguintes condicións. Será preciso que a actividade privada non implique relacións directas ou indirectas co Concello de Ortigueira. A interesada ten estritamente prohibido o uso de información sensible a que teña acceso para o desenrolo da súa actividade privada. A xornada prevista, 7,50 horas, deberá ser inferior á metade da xornada ordinaria do Concello de Ortigueira, 35 horas. A actividade privada deberá desenvolverse fora da xornada laboral da Administración e non poderá perturbar o funcionamento do servizo onde se atopa adscrito a interesada. O exercicio de calquera actividade compatible non servirá de excuso de deber de asistencia ao lugar de traballo, nin o atraso, neglixencia, descoido no desempeño das súas funcións. As correspondentes faltas serán cualificadas e sancionadas conforme as normas que conteñen o réxime disciplinario aplicable, quedando automáticamente revogada a autorización ou recoñecemento de compatibilidade se na resolución correspondente se cualifica de falta grave ou moi grave. Tamén dará lugar a revogación o exercicio dunha actividade privada distinta ou que non se corresponda con exactitude cos termos expresados no apartado primeiro. Esta autorización decaerá automáticamente coa aprobación da relación de postos de traballo. Terceiro, inscribir o acordo polo que se recoñece a compatibilidade no registro persoal e notificar o acordo da interesada. A Comisión Informativa de Facenda, Patrimonio Persoal, por unanimidade, acordou ditaminar favorablemente a proposta e propoñer ao pleno a aprobación nos seus propios termos. Moitas gracias. Moitas gracias, señor secretario. Perdone a interrupción. Nosotros, si nos lo permiten, nos retiramos, non sin antes darles as gracias aos partidos que nos apoyaron, que para hai un proceso. Moitas gracias. Proseguimos. Son ustedes de aquí. Están empadronados. Moi ben. Moitas gracias e bo descanso. Seguimos. Pois ábrese o turno de palabra. Señor Arrego. Nada que decir. Señor Marcoxal. Nada que decir tampouco. Señor Franco. Nada que comentar. Señor Muras. Nada, está ben. Nada, simplemente decir que é un auxiliar do SAF, personal laboral fixo, e solicita compatibilidade para exercer a actividade privada. O informe xurídico é favorable e a aprobación da compatibilidade por reunir os requisitos previos e previstos na legislación, sendo pois un dereito da traballadora que se debe recoñecer. Votos a favor? Unanimidade, prospero punto, moitas grazas. Pasamos logo ao seguinte, que sería o expediente 2161/2025, recoñecemento de compatibilidade a traballadora municipal persoal laboral temporal para o desempeño dunha actividade privada. Ten a palabra o señor secretario para dar lectura ao ditame da Comisión Informativa de Facenda, Patrimonio e Persoal do día 21 de novembro do ano 25. Moitas gracias, señor alcalde. Damos conta deste ditame tras a proposta da funcionaria técnica da Administración Xeral do Departamento de Persoal, de acordo co artigo 175 do Regulamento de Organización, Funcionamento e Réxime Xurídico das Entidades Locais. Proponse ao pleno a adopción do seguinte acordo. Primeiro, autorizar a María Pilar López Paz, co DNI que aí se indica, a compatibilizar a súa relación laboral na categoría de auxiliar no servicio de axuda no fogar no Concello de Ortigueira, coa actividade privada na categoría de limpiadora de edificios por conta allea, coas condicións que se indican no citado ditame, as cales me remito por ser idénticas ás que dimos conta no anterior acordo. Moitas gracias. Moitas gracias, señor secretario. Pois ten a palabra o señor Arrego. Nada que decir. Señor Xal. Nada que decir. Señor Franco. No, nada que decir. Señor Muras. Nada, é un dereito dos traballadores. Nada que añadir.
Pois, para non redundar, porque a mesma situación, pasamos a votación. Votos a favor? Pois moitas grazas, prospera o punto. Pasamos logo ao seguinte expediente, que é o 1677/2025, que é a adhesión ao convenio marco de colaboración entre a Consellería de Medio Ambiente e Cambio Climático da Xunta de Galicia e os sistemas de responsabilidade ampliada de produtor. Ten a palabra o señor secretario para que dé a lectura ao ditamen da Comisión Informativa de Asuntos Xerais do día 21 de novembro do ano 25. Moitas gracias, señor alcalde. Damos conta da parte resolutiva deste ditame. Propónse ao Pleno da Corporación a adopción do seguinte acordo. Primeiro, aprobar a adhesión do Concello de Ortigueira ao convenio marco de colaboración entre a Consellería de Medio Ambiente e Cambio Climático da Xunta de Galicia e os sistemas de responsabilidade ampliada do produtor de residuos de envases domésticos de vidro dun só uso. Na modalidade, o Servicio de Responsabilidade Ampliada organiza totalmente e financia, asumindo as obrigas e compromisos derivados do mesmo e cuxo texto se insire como documento anexo. Facultar ao señor alcalde tan amplia é bastante como en dereito sexa necesario para a sinatura dos documentos de adhesión, que se insire como documento anexo e calquera outra documentación para a efectividade deste acordo. Terceiro, remitir a Dirección Xeral de Calidade Ambiental e Sostibilidade o documento de adhesión ao convenio xunto coa certificación deste acordo. Cuarto, unha vez asinado o convenio, publicar na sede electrónica a información que se refire ao artigo 8.1b da Lei 19/2013 do 9 de decembro de Transparencia, Acceso á Información Pública e Bo Goberno. A Comisión Informativa de Asuntos Xerais, por 4 votos a favor dos concelleiros dos grupos do Partido Popular e da concelleira Rego Martínez, 2 abstencións dos concelleiros do Grupo Municipal do PSDG-PSOE, acorda ditaminar favorablemente a proposta e propoñer ao Pleno a súa aprobación nos seus propios termos. Moitas gracias. Moitas gracias, señor secretario. Ten a palabra a señora Rego. Bueno, como xa se dixo na Comisión Informativa, trata de adherirnos a un convenio marco que facilita a Consellería do Medio Ambiente e Cambio Climático e que con este adhesión a este convenio mellorase o servicio de recollida de envases domésticos de vidrio. Non ten ningún coste para o Concello e adherímonos a este convenio porque non temos nin os medios humanos nin os vehículos para facernos cargo del e, polo tanto, se temos un bon servicio de vidrio, pois o importe do canon de Sogama tamén se verá mermado con esa baixa porque a xente botará no vidrio en lugar de botar nos outros contenedores. Non ten ningún coste para o Concello, como así o está no informe de intervención, e conta co informe favorable de Secretaría. Non teño máis nada que dicir. Moitísimas gracias, señora Rego. Ten a palabra o señor Marco Xal. Moitas grazas, señor alcalde. Bon, como se dixo na Comisión Económica, pero tampouco se respondeu a ninguna das preguntas que realizamos desde o BNG e que dixeran que nos responderían neste pleno. Seguimos sin ter resposta, polo menos, de momento. Como teñen 3 turnos de palabra e os demais só temos un, pois esperaremos ao turno final a ver se teñen algunha das respostas das preguntas que fixemos. Con todo, desde o BNG, queremos manifestar que todas aquelas iniciativas que axuden a avanzar cara a unha xestión de residuos máis xusta, máis sustentável e menos dependente da incineración contarán coa nosa disposición a colaborar. A adhesión a este convenio, pois, para a mellora da recollida do vidro encaixa con ese obxectivo común. Sabemos que cada kilo de vidro que se separa correctamente é 1 kilo menos que remata na fracción resto e, polo tanto, 1 kilo menos que vai a Sogama, onde o tratamento supón un custo elevado para os concellos e para as familias. Desde esta perspectiva, a avanzar na recollida selectiva é tamén un camiño para, a medio prazo, baixar a taxa do lixo, algo que o noso grupo leva defendendo desde hai anos. De aí que tamén trouxéramos aquí unha moción que se aprobou, tamén reducir custos a través dunha xestión mellor e non a través da subida de tarifas. Por iso consideramos que este convenio pode ser unha ferramenta útil. Con todo, non modifica o modelo global de Sogama, que seguimos considerando mellorable e que requiere alternativas reais, pois si supón un paso positivo para reducir o volumen de residuos que enviamos alí. Dito isto,
O noso grupo tamén considera que o expediente presenta algunhas carencias que sería conveniente mellorar. Non contamos cunha análise económica detallada do impacto para o Concello, nin con datos actualizados da situación actual da recollida do vidro, nin cun estudo comparando as distintas modalidades posíveis. Entendemos que todo isto axudaría a tomar decisións máis informadas e garantir que escollemos a opción máis vantaxosa para a Ortigueira. Por este motivo, e mantendo unha atitude plenamente colaboradora, o BNG optará pola abstención. Non imos obstaculizar un avance que pode ser positivo, pero si queremos deixar constancia de que sería desexable un maior rigor técnico na tramitación e que seguiremos atentos ao desenvolvemento do convenio. Moitas grazas. Moitísimas gracias, señor Marcos Xal. Ten a palabra a señora Franco. Moitas gracias. Nós non podemos asistir á comisión, pero, eu entendo que o vidro xa se está reciclando a día de hoxe, non? Xa non vai co resto da basura a Sogama, non? Se non me equivoco, non? Xa se está facendo a recollida selectiva de vidrio. Ben, nosotros miramos un pouco o convenio, que é bastante engorroso, pero, nos queda claro que hai tres modalidades, non? Que son as que se reflexan no convenio. Unha sería, pois, que, neste caso, entendo que é ecovidrio, como di no convenio, organiza parcialmente e financia, o que significaría que o Concello teria que facerse cargo da recollida do transporte, digamos, a unha esplanada común, e a partir dese momento o Ecovidrio se encargaría dos residuos e se lle abonaría ao Concello unha cantidade a recollida ese transporte. A segunda das opcións que di o convenio, que é a de organiza totalmente e financia, na que o Concello non ten que facer nada, ni recibe tampouco contraprestación ninguna, claro. E a terceira, que sería que este servicio non organiza, só financia, na que o Concello teria que facerse cargo de todo o sistema de reciclase ata chegar ao xestor autorizado para a reciclase do vidrio e recibiría a compensación económica por isto. Na proposta que fan vostedes, como se comentou, se opta pola segunda opción, que é a de, neste caso, este servicio que é Ecovidrio, organiza totalmente e financia, co cal, o Concello nin paga, nin cobra, nin ten ningún tipo de custo. Entón, a pregunta, que non sei se é a mesma que fixo o concelleiro Sal, porque non estudemos a comisión, como comentei antes, a pregunta que nos facemos é se antes de facer esta decisión, de optar pola segunda opción, si se fixeron algún tipo de cálculo económico dos custos, dos ingresos de algunha das outras socios, para, digamos que para tomar esta decisión. Non sei se se fixeron ou non, e se se fixeron, a min gustaríame ter acceso a eses cálculos. Nada máis. Muchísimas gracias, señor Franco. Ten a palabra o señor Penabad Muras. Ben, moitas gracias, señor alcalde. Nos, como dixemos na comisión informativa, estamos de acordo ca firma do convenio. Si recalcamos, o máis importante de todo, que se recolle o vidrio, sobre todo na época de verán, de forma moi frecuente, porque vemos, eu tuve moitos problemas con este tema, que se acumula, os contedores enchense de vidrio, os hosteleros non teñen outra opción que poñer as caixas con botellas pegadas ao contedor, e despois ao final teñamos que acabar recollendo nosotros dentro do Concello, a veces o contedor e traelo hasta que viña aquela empresa, a empresa a recollelo, non? Entón, eu que pido é que se lle exixa a persoa que vai facer a empresa, que vai facer o servizo, que veña de forma frecuente para que non haxa estes problemas. Si se pode aumentar o número de contedores de vidrio, que se aumente, porque vai nos facer falta. Algúns poden estar postos nas zonas onde lles pertence, outros poden estar ao mellor no polígono, na zona de almacén, e leválo cando se necesite, se é o caso, non? E, despois, a nivel de costes, non nos vai a supoñer gran aforra, porque, ainda que sexa como sexa, estamos falando de 70 euros tonelada, creo que é o que se está pagando ahora mismo, por kilo, escasamente un céntimo. Eu non sei se recolleremos 5.000 kilos de vidrio, pero, ainda que os recolléramos, estamos falando dunha cantidad económica
nada, insignificante, se pode dicir. E tampouco vexo que nos contedores de verdes que vaya moito vidrio. Se o contedor de vidrio está vacío, os hosteleros botan o contedor de vidrio. No outro vai moi pouco material deste tipo, non? Entonces, bueno, pola nosa parte estamos a favor da firma do convenio, porque todo o que nos veña a maiores, que non nos coste, que a nivel organizativo sexa mellor, estamos de acordo. Muchísimas gracias, señor Penabaz Muras. Tiene a palabra, señor Cartelli. Gracias. Bueno, pues el 6 de agosto del corriente se firmó un convenio entre la Consellería de Medio Ambiente y Cambio Climático y la sociedad denominada Ecovidrio, con el objetivo de facilitarles a las entidades locales que deseen adherirse al mismo un instrumento jurídico para que las partes involucradas se organicen en la gestión de estos residuos durante el periodo del 25 al 28. Bien, como decía la señora Franco, es un poco farragoso leerse todo eso, ¿verdad? Este interés especial yo lo he leído en la cláusula segunda y el anexo 8. En la cláusula segunda vemos que nos hemos adherido al punto 1.2 que dice que el RAP organiza totalmente y financia. Es decir, el sistema de responsabilidad ampliada del producto y el Concello se unen con la modalidad de convenio escogida. Se beneficia especialmente ya que el Concello, ya que la RAP asume las operaciones de recogida, separación, transporte y tratamiento, así como la limpieza, mantenimiento y reparación de los contenedores, financiando los costes inherentes a esta gestión. Son de interés también el anexo 3, donde se señalan los costes de recogida, y el anexo 8, donde es la forma de, digamos, ya lo diré, de convenio que se ha firmado. En el expediente consta además la memoria justificativa, el informe jurídico y el informe de intervención en el que se especifica que no existe compromiso de gasto ni obligaciones económicas para el Concello. Nada más. Gracias. Muchísimas gracias. Simplemente comentar varias cuestións que son de interés. Primeiro, que a Consellería de Medio Ambiente e Cambio Climático ofrece esta posibilidade ás entidades, a adhesión a este convenio, que é un convenio marco e suscrito con o Sistema de Responsabilidade Ampliada do Produtor, SRAP, que é o que vamos a ir vendo seguramente de aquí en diante, verdad, estas siglas. A adhesión ao convenio significa unha mellora da prestación do servicio, que actualmente se realiza a través dunha empresa privada, como dicía o señor Muras, e que a veces pois temos problemas para que teña axilidade, sobre todo en campañas veraniegas e máis na Semana Santa, para que rapidamente valeire pois o que se enche con máis rapidez en esas campañas de verán, ¿no? Sobre todo na hostelería. E o Concello tamén, o sabemos todos e o decimos todos, que non dispón nin do personal, nin do camión específico para a recollida de vidrio, así como tampouco para o seu transporte nin almacenaxe dunha forma adecuada, non? Este convenio permite garantir a xestión dos residuos de envases domésticos de vidrio de un só uso, de un modo que poidan alcanzarse os obxectivos de reciclaxe e recollida establecidos na normativa, que era o que decía o señor Xal, non? Se hai unha mellor e máis eficaz recollida deste tipo de residuos, pois, oye, iso vai a repercutir na baixada do prezo e tamén do peso, perdón, dos residuos, polo tanto, tamén suporá unha baixada considerable na factura de Sogama. Polo tanto, entendemos que é un convenio beneficioso para os intereses do noso Concello e para a nosa veciñanza, polo tanto, vemos aquí para a súa aprobación. Votos a favor desta moción? Votos en contra? Abstencións? Prospera? Moitas grazas. Pasamos logo ao seguinte punto, que é o expediente 1222/2025, que é unha corrección de erros materiais no acordo plenario polo que se aprobou a participación no posadicional 2/2025 da segunda fase.
Ten a palabra o señor secretario para dar lectura ao ditame da Comisión Informativa de Asuntos Xerais do día 21 de novembro do ano 25. Cando queira. Moitas gracias, señor alcalde. Damos conta da parte resolutiva deste ditame. Propónse ao Pleno a opción do seguinte acordo. Primeiro, correxir os erros materiais existentes no acordo adoptado na sesión plenaria do día 6 de agosto de 2025, polo que se aproba participar na segunda fase do POS adicional 2-2025 do seguinte xeito. Primeiro, na parte expositiva, onde di, dado que na primeira fase inclúese o proxecto aprobado no Plan Complementario POS 2025 por un importe de 297.858,83 euros, o importe que resta para destinar aos novos investimentos financeiramente sostibles ascende a cantidade de 85.827,59 euros. En lugar disto debe dicir, dado que na primeira fase incluso o proxecto aprobado no Plan Complementario POS 2025 por un importe de 297.858,83 euros, o importe que resta para destinar aos novos investimentos ascende a cantidade de 85.827,60 euros. Segundo, rectificar a parte dispositiva do referido acordo quedando redactado do seguinte xeito. Participar na segunda fase do Plan Provincial de Cooperación ás Obras e Servizos de Competencia Municipal, POS adicional 2-2025 da Deputación Provincial da Coruña, cusas bases aceptan nas súas totalidades solicitar a aplicación da achega provincial os obxectivos que se indican a continuación no cadro ao cal me remito. Aprobar para os únicos efectos da solicitude de participar na segunda fase do POS a relación dos proxectos e obras e dos pregos das administracións que non estaban incluídos no POS complementario 2025 e que se relacionan na táboa. Estaba consta no acordo a cal me remito. Declaro que o Concello ten a disponibilidade municipal dos terreos para a execución dos investimentos e solicito as concesións e autorizacións administrativas, comprometerse o Concello a incluir no orzamento municipal os fondos necesarios para facer fronte á achega municipal dos investimentos incluídos na anualidade de 2025, se houbera, solicitar á Deputación Provincial da Coruña a delegación neste Concello da contratación e execución das obras ou subministracións incluídas no plan, que se entenderá aceptada coa participación do Concello no plan. Declarar que o Concello non solicitou nin percibir ninguna subvención de outras administracións públicas para o financiamento das distintas actuacións incluídas neste plan, e no caso de que existan axudas ou subvencións concorrentes de outras administracións, achégase o detalle de cada unha delas, acreditándose que a suma total non supera o 100% do seu importe. Sexto, autorízase a Deputación Provincial da Coruña a obter as certificacións da Axencia Estatal de Administración Tributaria da Seguridade Social, nas que se acredite que o Concello está ao corrente das súas obrigas tributarias e coa Seguridade Social. Facultar expresamente a Alcaldía para todo relacionado coa tramitación e xestión do presente acordo. Segundo, remitir o certificado deste acordo á Deputación Provincial aos efectos oportunos. A Comisión Informativa, por unanimidade, acordou ditaminar favorablemente a proposta e propoñer ao Pleno a súa aprobación nos seus propios termos. Moitas gracias. Muchísimas gracias, señor secretario. Pois ten a palabra a señora Rego. Nada, trátase de unha corrección de erros para, según o acordo plenario de 6 de agosto de 2025, do POS adicional 2/2025, e para continuar a súa tramitación e a fase de licitación. Nada máis que decir. Muchísimas gracias, señora Rego. Ten a palabra o señor Xial. Grazas, señor alcalde. Vale, bueno, isto é como a película de O día da arma remota, non? Porque xa é polo menos, non sei, a terceira corrección de erros que facemos. Podese perdoar un, dous, pero aquí xa vamos polo terceiro. E repito yo, como xa lle dixe na última corrección de erros, que faría vostede, estando na oposición, e o señor Penabraz Muras de alcalde, o que facía? Recórdeo. Pediría a súa dimisión, ou a dimisión do concelleiro de Facenda, ou a dimisión incluso de, non sei, de toda a corporación municipal do PSOE. Entón, tome un poquinho de exemplo e empece a facer algo por ben de Ortega. Grazas. Muchísimas gracias, señor Xal. Ten a palabra a señora Franco. Moitas gracias. Bueno, non teño moito que decir. Eu entendo que é un erro e que hai que correxilo, que é verdade que me custa entender tantos erros estando a señora Rego no goberno cando non estaba, non pasaba ningún. Moitísimas gracias, señora Franco. Ten a palabra o señor Penabaz Muras. Nada que decir, eu son diferente. É un error dun céntimo, pero por un céntimo non pasa. Entonces temos que correxilo. Bueno,
Pola miña parte, o importante é que se tramite canto antes e que se poidan facer as pistas nas parroquias, nada máis. Moitísimas gracias, señor Penabaz Muras. Ten a palabra a señora Cartelli. Como es lógico, nada que añadir. Bueno, pois isto, nada, foi un erro de 1 céntimo, como dixo o señor Penabaz Muras. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Prospera o punto. Pasamos logo ao seguinte, que sería o expediente 2335/2025, moción presentada polo concelleiro señor Xalo Orizales, Grupo Mixto Bloque Nacionalista Galego, sobre a execución urxente da BAC Costa Norte. Ten a palabra o señor secretario para dar lectura ao ditame da Comisión Informativa Asuntos Xerais do día 21 de novembro do ano 25. Cando queira, señor. Muchas gracias, señor alcalde. Damos conta da parte resolutiva deste ditame, que é o seguinte: o Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego propón ao Pleno da Corporación de Ortigueira a adopción dos seguintes acordos. Primeiro, instar a Xunta de Galiza a incluir nos orzamentos de 2026 partidas efectivas con prazos e fases de execución concretas para o desenvolvemento inmediato da vía de alta capacidade de Costa Norte, especialmente no tramo que afecta á comarca de Ortegal. Segundo, reclamar a Consellería de Infraestructuras e Mobilidade que faga público o calendario detallado de actuacións e licitacións pendentes, garantindo transparencia e seguimento cidadán. Terceiro, solicitar ao alcalde e ao Goberno Municipal de Ortigueira que exerzan un papel activo e reivindicativo diante da Xunta de Galiza, en defensa dos intereses do noso concello e da comarca do Ortegal, exixindo o cumprimento dos compromisos adquiridos. Cuarto, dar traslado esta moción ao presidente da Xunta de Galiza, á Consellería de Infraestructuras e Mobilidade, aos grupos parlamentarios do Parlamento de Galiza e aos concellos da comarca do Ortegal para promover unha posición comarcal unitaria en defensa da BAC Costa Norte. A Comisión Informativa de Asuntos Xerais por 3 votos a favor dos concelleiros do Grupo Municipal do PSDG-PSOE e da concelleira señora Rego Martínez do Grupo Mixto e 3 abstencións dos concelleiros do Grupo Municipal do Partido Popular acordou ditaminar favorablemente a demandita moción e propoñer ao Pleno a súa aprobación nos seus propios termos. Moitas gracias. Muchísimas gracias, señor secretario. Pois ten a palabra o señor Xal para dar lectura a esta moción. Faiga unha observación, señor secretario. Muchas gracias. Vamos a facer unha aclaración sobre os debates. Cando se trata de asuntos ditaminados, non de mocións presentadas directamente, o regulamento orgánico no artículo 23 di: o debate dos asuntos de orde principiarán coa lectura por parte do secretario xeral do ditame da comisión, como foi neste caso. A seguir, o alcalde ofrecerálle a palabra aos voceiros dos grupos políticos. Neste caso, se o consideran oportuno, o voceira poderá ler a moción de novo, pero eu, por economía procesal, non o recomendo. Non é mellor que se proceda xa ao debate, como di o regulamento orgánico. Ten a palabra, moitas gracias, señor secretario. Ten a palabra a señora Rego. Bueno, eu estou a favor desta moción para defender e demandar que doten de partidas presupuestarias para dotar de infraestructuras, sobre todo a BAC, que nos últimos anos sí que non se fixeron actuacións, pero eu creo que como esta moción me parece que xa presentaxe antes de que se aprobaran os presupostos da Xunta, as emendas xa están todas nos orzamentos do 26, eu creo que vamos instar a que a Xunta incremente a partida presupuestaria de cara aos presupostos do ano 27. Se che parece ben. Non teño máis nada que dicir, estou de acordo coa moción. Moitas gracias, señora Rego. Ten a palabra a señora Franco. Perdón, ten a palabra o señor Marco Xal. Bueno, ten a palabra o señor Marco Xal. Bueno, a Costa Norte xa supoño que todos os partidos políticos aquí representados tamén o consideran unha infraestructura que leva demasiado tempo en riba da mesa e que é un claro exemplo do abandono de toda a comarca do Ortegal. E para falar un pouco da BAC, hai que facer unha pequena introducción para axudar a entender a situación actual na que vivimos.
A VAC foi anunciada no ano 2021, co señor Cuiña como conselleiro e o señor Fraga na presidencia da Xunta de Galiza. 2001, perdón, dixen 21, bueno, 2001, perdón. Foi un lapsus. Naquel momento gobernaba o PP na Xunta de Galiza e gobernaba tamén o PP en Ortigueira. Fala vostede do pasado, señor Galvín, do señor Antonio Campo, da señora concelleira de Primeira Ortigueira, Ana Franco, que estaban daquela no PP, pero ata onde sei, o señor Antonio Campo sigue tamén presente en actos do PP de Ortigueira, polo tanto, é do seu partido e non do de Ana Franco. E xa daquela se nos dixo que esta estrada é unha compensación pola decisión de desviar a Transcantábrica que deixou o Ortegal claramente perxudicado en materia de comunicacións. Naquel ano comprometéranse a que estaría rematada no ano 2007, que uniría San Cibrao e Ferrol pasando por Ortigueira. Iso é o que se prometeu en 2001. Rematada en 2007. Pero a realidade fala por si soa. As obras nin sequera comezaron no prazo previsto. Comezaron no ano 2009. E hoxe, en 2025, 18 anos despois da data comprometida, só se pode falar dunha pequena variante en Xove e outra pequena en Ortigueira, a que vai desde o polígono de Cuiña ata Espasante. Un avance ridículo para unha infraestructura que é clave para esta comarca. E os orzamentos que presenta o goberno do PP na Xunta non ofrecen ninguna esperanza para a nosa comarca, ninguna. Nos orzamentos de 2023, o goberno do PP incluiu 4 millóns para o treito AG64 Sanguiñeira. No 2004, o mesmo. No 2025, exactamente igual. E aquí estamos, rematando o ano e sen unha súa máquina traballando ningún metro executado. Son partidas que se poñen para anunciar, pero non para facer. Por tanto, aquela suposta compensación quedou en nada. E isto ten consecuencias moi claras. O Ortegal é considerada unha das comarcas máis deprimidas a nivel económico e demográfico da Galiza. E aquí sí que hai consenso social e institucional. A falta dunha boa comunicación é unha das razóns fundamentais do noso declive. E cando dicimos que hai consensos non é xa do BNG. Por poñer uns exemplos que temos moi perto de nós, a alcaldesa de Cariño, a súa compañeira de partido, do PP, dicía hai case un ano en prensa: a incomunicación deste territorio é como a pescada que se morde a cola. Sin infraestructuras non hai investimento nin industria e, polo tanto, non pode haber desenvolvemento. Iso dicía a súa compañeira. Pero vostede mesmo, señor Calvín, acabou recoñecendo no mesmo medio de comunicación que nin a VAC sería suficiente e que sería precisa unha autovía. Nós xa non vamos por aí. Pedimos simplemente unha VAC. Somos máis modestos. A autovía foi precisamente a que desviou aquel ano de 1999 o señor Fraga, que desviou a Transcantábrica, que tiña que pasar por aquí, chegar ata Ferrol, e desviou-na, pois sabemos todos que ali en Vilalba baña o Cantábrico, pois ata ali a desviaron. Pois ben, se todas as voces coinciden na diagnose, se todas recoñecen o illamento e a perda de oportunidades, entón non se entende que despois de 25 anos sigamos coa mesma realidade que en 2001. Iso non é descoordinación e abandono político por parte do Partido Popular de Galiza. E se non é... Bueno, deixámoslo aquí, porque creo que non teño moito máis que dicir de momento. A ver se hai un segundo turno de quendas. Moitas grazas. Moitas gracias, señor Xal. Ten a palabra a señora Franco. Moitas gracias. Bueno, calquera cousa que non sei se estar de acordo ao 100% con esta moción significa non apoiar o desenrolo do noso Concello e de toda a comarca. Como ben di, na moción a VAC Costa Norte só está servindo a día de hoxe como reclamo electoral, pero a realidade é que no ano 2013 se inaugurou o tramo de Ortigueira. 4 anos despois, no 2017, inaugurouse o tramo entre Celeiro e San Ciprián. E dende aquela, a inversión da Xunta de Galicia nesta infraestructura foi de 0 euros. A pesar de que en repetidas ocasións os presupostos da Xunta, como comentaba antes o concelleiro Xal, plantexaban partidas que, pasado o tempo, pois non eran máis que un engano máis para todos os veciños da Mariña e da comarca do Ortegal.
Primeiro Ortigueira leva reclamando esta infraestructura dende que nos presentamos ás eleccións no ano 2019. De feito, unha das primeiras mocións que presentamos a este pleno foi precisamente para apoiar esta infraestructura, porque entendemos que é básica e fundamental para o desenrolo económico de Ortigueira. No Plan Estratégico de Estradas de Galicia, da Xunta de Galicia, hai un dato que debería facer reflexionar a todos. O 49% da poboación galega que está a máis de 45 minutos dunha vía de alta capacidade, saben onde está? Pois está no Ortegal e na Mariña Occidental. A metade da poboación galega que está a máis de 45 minutos dunha autovía somos nós. Que significa isto? Pois que somos os olvidados. Significa que mentres no resto das moitas esquinas que ten Galicia se foron facendo infraestructuras e vías de alta capacidade ou vías para automóviles, que son como agora as denomina a Xunta, nesta esquina do Ortegal e da Mariña quedamos esquecidos. Volvo a repetir, porque me parece unha cifra que ten que poñer colorado a moita xente. De toda a poboación galega que está a máis de 45 minutos dunha vía de altas prestacións, a metade somos nós, o Ortegal e a Mariña Occidental. Non o digo eu, o di o Plan Estratégico de Estradas de Galicia, o teño aquí, por si alguén non me cree. E a partir de aquí, eu penso que xa non valen medias tintas, xa non vale agachar a cabeza. Aquí hai que tirar todos a unha polo que nos importa, que é a mellora das comunicacións da nosa comarca. Porque a incomunicación non só significa menos oportunidades económicas, menos oportunidades de inversións, menos oportunidades de traballo e de futuro, que, por suposto, tamén. A incomunicación tamén significa que os rapaces que van a estudiar á universidade teñen que pasar horas nun autobús para chegar a Coruña ou a Santiago. Significa que cando hai unha urxencia estamos prácticamente a unha hora do hospital máis cercano. Significa que, como quedamos tan lonxe, é complicado cubrir as prazas de médicos ou de pediatras no noso centro de saúde. Significa que se atopamos traballo noutro concello, probablemente nos vayamos de Ortigueira porque o tempo do desplazamento non compensa. E isto provoca a perda de poboación e nos condena a un futuro totalmente descorazonador. Pero, sobre todo, a VAC Costa Norte é un compromiso que no seu día fixo a Xunta de Galicia e que todos os partidos políticos a nivel autonómico o asumen alo menos nos períodos electorais. Polo tanto, non se entende este olvido, non se entende esta deixadez, este pasotismo con esta comarca. Ou se entende porque dende aquí, dende os concellos que formamos o Ortegal e a Mariña, non somos capaces de explicar a necesidade e a urxencia desta infraestructura. Había uns altos funcionarios da Xunta que nos decían que as inversións que se facían moitas veces non se correspondían tanto coa necesidade como coa intensidade da protesta e da exixencia que se facía sobre esa inversión. E penso que aquí este é o problema que temos, que nos sobra necesidade, pero estamos faltos de responsables locais que exixan e pidan coa existencia necesaria esta infraestructura que tanta falta nos fai. A mí gustaríame que por unha vez mirásemos por nós, que mirásemos por Ortigueira e pola comarca e que fósemos capaces de transmitirlle á Xunta de Galicia e ao seu presidente a necesidade imperiosa que a VAC significa para Ortigueira. Eu recordo unha ocasión na que houve un encontro de varios presidentes autonómicos de distintos partidos políticos na que se falaba da necesidade do corredor Atlántico Noroeste fronte ao corredor Mediterráneo. Eu estaba presente nesa xuntanza. E o presidente da Xunta dixo literalmente, defendendo a necesidade que tiña ese corredor para Galicia, dixo, abro comillas, estar na periferia xeográfica non significa estar na periferia económica nin na periferia social, para defender ese corredor que tiña que pasar por Galicia. Si Galicia é a esquina da península, Ortigueira é a esquina da esquina. E repito as palabras do presidente da Xunta. Estar na periferia xeográfica de Galicia, neste caso, como é Ortigueira, non significa ter que estar na periferia económica, nin na periferia social, nin, por suposto, na periferia á hora de facer inversións. Eu lles pido que lle trasladen isto ao presidente da miña parte. Moitas gracias. Moitas gracias, señora Franco. Ten a palabra o señor Muras.
Moitas gracias, señor alcalde. Bueno, eu dicir o que digo sempre cando sale este tema, que non podemos deixar de pedir para o noso territorio. E non só Ortigueira, non só o alcalde da Corporación de Ortigueira, senón os demás alcaldes tamén. E agora hai unha ocasión que se dá que pode ser boa en este sentido, porque temos varios concellos que coinciden en siglas e que a todos nos interesa que se faiga esta vía, esta comunicación. Nos, no seu momento, pois tivemos a sorte de que se nos fixo este tramo, quizás porque alguén presionou moitísimo para que fora así, senón posiblemente pois iría hacia outro sitio. E fixose este tramo gracias a un partido diferente e no seu momento diferente ao que agora mesmo está na Xunta de Galicia. Naquele momento pois estaba o PSOE e o BNG. E ainda así tuvemos pois eso, a sorte deste tramo que temos en Ortigueira, que costou moitos millóns de euros e que había que facer todo o posible porque continuase en esta obra, non? Porque necesitamos moito. Necesitámoslo porque nos salir de aquí de Ortigueira sabemos o que significa. Sabemos que ir a casi calquer sitio pois é unha hora de viaxe de ida e unha hora de viaxe de volta e uns logo 100 kilómetros pois para Lugo ou para Coruña e algo máis para Santiago. E os que traballamos fora ou os que quieran traballar fora ou os que quieran vir aquí pois plantexanse se facer eses viaxes ou non. Estamos perdendo moito e moitas xeracións. E a nosa xeración que está en activo, os novos que veñen detrás, as persoas maiores que non van a ver, e de todo isto, pois temos que sacar algo en común. Eu pido aquí que, en este punto, que sexamos unidos e que entendo cales son os compromisos de políticos e cal é o respeto aos partidos políticos, pero nós aquí temos que presionar o máximo posible. E iso, tanto o presidente da Xunta como o presidente do goberno, se fora o caso, pois teñen que entender que nós, dende Ortigueira, temos que reclamar o máximo para a nosa comarca. E que hai que pelear moito, e agora levamos moito tempo calados. Eu hai moito tempo que fui unha manifestación no Vicedo, e daquela facíase bastante presión, conseguíronse cousas, e eu creo que agora que hai demasiado silencio e que entre todos temos que reclamar os que nos pertence, porque creo que o merecemos e que levamos moitos anos alonxados dunha zona económica da cal podíamos estar moito máis beneficiados do que estamos. Nada máis. Muchísimas gracias, señor Penabaz Muras. Ten a palabra a señor Cartelli. Gracias. Bueno, pues non me duelen prendas en decir primero que pouco máis tengo que añadir y que estoy absolutamente de acuerdo con todo lo que he escuchado por parte de la oposición. Gracias. Muchísimas gracias, señora Cartelli. Non sei se queren añadir algo máis, señor Xal. No? Eu simplemente decir que eu son alcalde de todos e, polo tanto, en min recae a responsabilidade de pedir ás administracións, e sí, pedín unha autovía, non pedín unha VAC. Porque eu entendo que unha VAC son 90 km a velocidade máxima desa vía, eu a fago moitas veces a de Monforte-Lugo, Lugo-Monforte, e son 90 km, quer dicir que para esta zona non arreglaría gran cousa, non? Pero sí unha autovía, como a que viña. E eu escoitei con especial atención o que estaba dicindo o señor Xal, sobre todo nas datas, e señora Franco, é que a min me enfada moitísimo escoitala, de verdad, me enfada moito. É que me enfada moito, e fala vostede que se pon colorada e nosotros. Aquí houve manifestacións, vostede sempre estaba en contra de todo isto. Vostede calou e deixou facer. Eu, se fora alcalde, xa lle poido garantizar que eu, por min, seguramente se facería o mesmo, pero eu non iba a estar a favor. Xa yo adianto, seguro, seguro. Porque isto é verdad que nos atrasou moitísimos anos. E son erros, señor Xal, que cometemos nós. E eu yo recoñezo, e é verdad.
E, polo tanto, nosotros, se está na miña man neste momento, o intentar solucionar isto e intentar pedirlle á Administración que sea solidaria co norte. E o que dixen o manteño no medio de comunicación que vostede leía. E se me volven a preguntar mañá tamén o vou a volver a decir. E yo dixen ao presidente Rueda. Por tanto, eu teño que mirar por os intereses dos meus veciños e das miñas veciñas. Nada máis. Esa é a miña responsabilidade e ese foi o meu compromiso. Señora Franco, por iso me enfada. Me enfada moito. Usted neste punto tería que estar simplemente deixalo pasar, nada máis. Porque cando foi o momento de dar a batalla non se deu. Votos a favor? Non ten a palabra. Votos a favor? Votos en contra? Unanimidade. Moitísimas gracias. Pasamos logo ao seguinte punto da orde do día. Sería o expediente 2330, perdón, esta xa está. Sería o expediente 2336/2025, moción tamén presentada polo concelleiro do señor Xalo Orizales do Grupo Mixto do BNG, relativo a retirada do nome franquista de Eugenio López do Rueiro de Ortigueira e a eliminación da simboloxía franquista existente no Concello. Ten a palabra o señor secretario para dar lectura ao ditame da Comisión Informativa de Asuntos Xerais do día 21 de novembro do ano 25. Moitas gracias, señor alcalde. Damos conta do extracto da parte resolutiva deste ditame que indica instar ao Goberno Municipal a, primeiro, proceder á retirada do nome de Eugenio López López do Rueiro de Ortigueira en aplicación do artigo 35 da Lei 20/2022 da Memoria Democrática. Segundo, iniciar os trámites administrativos correspondentes para que no prazo máximo de 6 meses se substitúa a actual denominación por un nome feminino que recoñeza a relevancia dunha muller vinculada á Ortigueira ou a Galiza e a nosa historia. O cambio de nome farase coincidir sempre que os prazos administrativos o permitan co 8 de marzo, Día Internacional da Muller, como xesto simbólico de igualdade e recoñecemento á contribución das mulleres á nosa sociedade. Terceiro, inventariar e identificar as placas, escudos e demais elementos de exaltación franquista existentes en edificios do termo municipal, que aínda estando en inmobles de titularidade privada, resulten visibles desde a vía pública. Cuarto, instar formalmente as persoas ou comunidades propietarias dos inmobles nos que se localicen placas, escudos ou outros elementos de exaltación franquista visibles desde a vía pública a súa retirada no prazo máximo de 12 meses, ofrecendo ao Concello de Ortigueira colaboración técnica e económica para a súa sustitución total ou por outros elementos neutros, por exemplo, co ano de construción do edificio. A tal fin, o Concello reservará unha partida económica específica nos orzamentos municipais do exercicio seguinte, destinada a financiar as actuacións de retirada e sustitución. Esta medida ten por obxecto garantir o cumprimento efectivo da legalidade democrática e favorecer a eliminación progresiva de toda simboloxía contraria á memoria democrática presente no termo municipal. Quinto, dar traslado do presente acordo aos servizos municipais competentes para a súa execución, así como a ciudadanía para o seu coñecemento. Moitas gracias. Moitas gracias, señor secretario. Ten a palabra a señora Rego. Bueno, eu estou a favor de que se cumpla a Lei de Memoria Histórica, como non podía ser de outra forma, e como se explicou xa na Comisión Informativa. Bueno, pois que é necesario, seguindo o reglamento de honras e distincións, iniciar un expediente. Pero, de todas formas, se nos vamos á Lei de Memoria Histórica, no seu artículo 36, pon que a Administración Xeral do Estado confeccionará en colaboración co resto das administracións públicas un catálogo de símbolos e elementos contrarios á memoria democrática, al que se incorporarán en todo caso los datos suministrados polas comunidades autónomas e atenderán a relación de elementos que se deben ser retirados ou eliminados en los términos del artículo 35.
Estes días, o Consello de Ministros foi aprobado o martes, día 11 de novembro, o Real Decreto que regulará a creación deste catálogo, con símbolos franquistas que deben retirarse. Así se detallou o Ministro de Política Territorial e Memoria Democrática, Ángel Víctor Torres, na roda de prensa. O Real Decreto é o primeiro paso para unha futura elaboración do catálogo. Un listado de símbolos contrarios de memoria democrática se irá progresivamente completando a medida de que as comunidades, ayuntamientos particulares, asociacións, este texto se identifique, se facerase como unha comisión e despois, o venres, según avanzou, celebrarase a conferencia sectorial que se elegirán os membros de representación autonómica e a idea é que este catálogo esteña antes do 2025, polo cual eu espero que aplicaremos e antes de poñer nosotros a maquinaria, a partida presupuestaria e todo iso, pois esperemos saber a simbología que se cataloga neste decreto que firmou o Goberno do Estado. Entonces, creo que eu estou a favor, a miña voto vai ser a abstención pola dotación presupuestaria, dado que creo que é conveniente esperar a este catálogo vendo a simboloxía que aparece neles e despois facer os trámites que nos diga o Goberno Central. E despois, por outra parte, a min queríame, eu creo que Eugenio López, que a quen se lle pretende quitar a rúa, creo que tampouco, aínda que foi director xeral de enseñanza desde os 68 hasta os 75, momento en que se construíron as concentracións escolares de Ortigueira e de Cariño, que iniciou os trámites do Instituto, pois coincideulle porque ele en época naceu no ano 21, co cual tiña 15 anos cando estallou a Guerra Civil, e non creo que tampouco sea unha persona para sacarlle, por iso habería que esperar para sacarlle xa o que é unha calle. A parte que no ano 1988, en plena democracia, e xa gobernando Felipe González, foi nombrado fiscal inspector da Fiscalía Xeral do Estado e morreu no ano 1995 e era evidentemente galego. Entón, eu esperaría as indicacións do Goberno, que foi quen fixo a lei 20/22 do 19 de outubro. Non teño máis nada que dicir. Moitas gracias, señora Rego. Ten a palabra o señor Marcos. Pois, para estar de acordo, en que argumenta para estar en contra. Pero, bueno, sí, xa se nota. Traemos a este pleno, unha moción que desde o BNG consideramos que non debía ser debate ningún nunha sociedade democrática, que garantir o cumprimento da Lei de Memoria Democrática e avanzar cara a un rueiro que represente valores democráticos de pluralidade e de igualdade. Como acaba de explicar a señora Rego, é necesario explicar quen é este señor, o Eugenio López, do que retiramos ou que solicitamos a retirada da rúa. Eugenio López, unha figura que tivo unha traxectoria pública profundamente ligada ao aparato da ditadura franquista, señora Rego. Non estamos falando dunha persoa con simpatías ocasionais, nin dun funcionario máis dunha administración da época. Falamos dun cadro destacado do réxime, que, no ano 1957, recibiu a encomienda de la Orden Imperial del Yugo y las Flechas, máxima distinción falanxista, que desenvolveu cargos de responsabilidade como director dentro do Frente de Juventudes, e que en 1971, xa preto da fin da ditadura, foi premiado directamente por Franco coa Gran Cruz ao Mérito Militar, máxima condecoración militar, en atención ás seus méritos e circunstancias. Isto non son interpretacións políticas, son feitos documentados, publicados no ABC e no Diario Oficial del Ministerio del Ejército. Señora Rego, pregúntolle, pois vostede é un pouco maior que a min, pero de onde naceu a Audiencia Nacional, de onde pasaron os xuíces franquistas, a que posición pasaron dun día para outro. Tamén lle digo, como alemán, que cando acabou a Segunda Guerra Mundial, todos eses nazis que estaban nos xulgados e policía nazi, a Stasi e todos eses, o día seguinte pasaron a ser demócratas.
Igual que este señor, desde un día pasan de ser o máximo defensor dunha ditadura e dunha postura fascista, franquista, que asasinaba a persoas por pensar simplemente diferente, pasaron a ser dun día para outro demócratas. E vostede considera que esta persoa, simplemente por ser galega ou por estar ali, non merece a retirada da placa. Nós sí que consideramos que merece ser retirada e que non merece ter unha distinción nunha rúa de Ortigueira. Seguindo, debemos de facernos unha pregunta. Se ten sentido que en pleno 2025 Ortigueira manteña nunha das súas rúas o nome dun alto cargo e colaborador da ditadura? Pola súa parte, xa dixo vostede que sí. Nós creemos que non. Creemos que non é compatível cos valores democráticos que representamos como institución, porque non se trata do pasado, trátase do que honramos hoxe, do que ensinamos ás xeracións que veñen, do que decidimos poñer nas placas que todas e todos lemos cada día cando pasamos ou paseamos polas rúas. E, ademais, esta situación convive cunha outra evidencia. As mulleres están completamente ausentes do rueiro de Ortigueira. Só contamos cunha praza de Isabel II e despois non hai máis nomes de mulleres no noso rueiro. É unha realidade que non podemos negar. Temos un rueiro profundamente desequilibrado, no que as contribucións de mulleres relevantes da cultura, da ciencia, da vida social ou mesmo da nosa propia comarca non están recoñecidas. E por iso propoñemos algo tan razoable como que a substitución deste nome franquista se faga por outro feminino, recoñecendo a unha muller vinculada á nosa terra e á nosa historia. E dai que propoñamos facelo ademais nunha data marcada e con valor moi significativo como é o 8 de marzo. E non fica aí. Tamén pedimos inventariar e retirar a simboloxía franquista que aínda permanece en edificios de Espasante e Santa Marta, placas, co yugo e as frechas, inscripcións do réxime, etc. Señora Rego, discúlpeme, señor Franco, señora Rego, creo que todos coñecemos o yugo e as flechas, non? É un símbolo fascista e que asesinaba e perseguía a persoas por pensar diferente e as fusilaba. Incluso aquí en Ortigueira quedan fosas comuns. En Mañón, 2. Collían a persoas daqui, de Ortigueira, de cariño, as paseaban e as levaban a fusilar o río Sor. E tamén as levaban fora desta comarca a fusilar. Fai a semana pasada, o domingo, fixeron unha homenaxe a un mestre que foi paseado e fusilado, para que o teña en conta de que representa o yugo e as flechas. E poden dicir, como dixo a señora Rego, que en edificios privados, sí, pero son visibles desde a vía pública e a lei de memoria democrática é clara, deben retirarse. E desde o Concello deberíase cumprir a lei. Moitas grazas. Moitísimas gracias, señor Marcos Xal. Ten a palabra a señora Franco. Moitas gracias. Bueno, eu quería aproveitar que estamos falando de dictaduras para pedir neste pleno un pouco de respeto institucional. Cando se alude a unha persona, sobre todo se fan acusacións sin fundamento e graves, como fixo vostede, señor alcalde, penso que temos todo o dereito, polo menos, a defendernos. Me di vostede que non teño dereito nin a falar dun tema, nin a debatir. E despois, cando quero tomar a palabra, señora non Franco, céntrese no punto. Estou centrada no punto, porque estamos falando dunha Ruego dictadura. se preguntas no rogo, xa me roga o que queira. Eu xa sei que a vostede lle molesta todo o que eu lle digo, pero vai meter que escoitar, lle guste ou non. Respeto institucional, señor alcalde. Xa non lle digo nin como muller, nin como persoa, nin como nada. Proceda co punto da orde do día, por favor, señora Franco. Representante dos veciños. Neste punto estamos de acordo co fondo da moción. A única dúbida que temos é que se temos que esperar a que teñamos un orzamento para poder incluir unha partida que asuma os custos, pois non vexo moi claro que se poida facer no que nos queda de mandato. Polo demais, estamos de acordo e tamén penso que vai sendo moita hora, xa no ano 2025, de pensar nas mulleres como merecedoras de algunha distinción e algunha honra neste Concello. O noso voto vai a ser a favor. Gracias. Moitas gracias, señora Franco. Ten a palabra o señor Penabaz Muras.
Moitas gracias, señor alcalde. Bueno, quería dicirle, señor Marcos Xal, que temos tamén a calle do Carmen. Temos dúas, Plaza de Isabel II e Calle do Carmen, e faltarían moitas máis. E tamén quero aproveitar este pleno para dicir que o importante en este punto que hoxe que estamos formando parte desta corporación municipal, os 13, pois aproveitemos este momento para deixar unha huella de cousas ben feitas, non? Creo que, bueno, cando nos gobernábamos e cando eu era alcalde, eu creo que fixemos unha cousa ben feita, que foi nomear a Estrada Xeral co nome de Avenida Escola de Gaitas. Porque iso, agora que vémolo normal, pero, bueno, foi un expediente longo, e eu creo que foi unha boa idea porque ese nome agora está circulando por todo o mundo, porque casualmente nesa rúa, nesa estrada, pois están todas as entidades bancarias, o xulgado, o rexistro, as notarías, empresas, están vindo cartas e correos con esa dirección. E para nós a escola é un orgullo, esa foi unha cousa ben feita. E agora temos que seguir facendo cousas ben feitas entre todos, non? Eu creo que hai que pensar ben as cousas, pois na calle Eugenio López, pois quizás habería que falar cos veciños que viven na calle Eugenio López e que les digan o mellor o que lles gustaría, porque o mellor nesa rúa pois vive un veciño ou un veciña, non digo que sexa o caso, pero o mellor sí, pois que merece que se lle poña o nome desa rúa, da rúa Eugenio López. E noutros sitios, que tamén hai moitos, mesmo outro día falábamos na comisión informativa que o goberno está por nomear moitas rúas, nos comentaba Jaime, moitas rúas que están sin nome, pois facer partícipe os veciños que viven eses sitios e tamén as asociacións de veciños onde as hai e que les digan, non? E que non sexamos nosotros os que digamos pois que facer. E nomes de mulleres, pois que sean máis que a Rúa do Carmen e a Praza de Isabel II, que hai mulleres moi importantes que pasaron pois por distintas situacións en este concello e tamén colectivos. Falábamos outro día da Rúa das Mariscadoras ou Rúa dos Louseiros, que tamén houve aquí moitos en Ortigueira, ou outros colectivos que houve que non ten por que ser un nombre dunha persoa, sea home ou muller. Pero, como digo, o importante de todo isto é que nós que estamos aquí e temos a oportunidade e a confianza que nos deron os veciños, que deixemos huella entre todos de cousas ben feitas. Moitas gracias. Muchísimas gracias, señor Penabas Muras. Tenga a palabra, señora Cartell. Sí, muchas gracias. Pues yo, la verdad, después de la lección magistral partidista que nos ha dado esta lección de historia el señor Xal, yo ya no tengo nada más que añadir. Muchas gracias. Moitísimas gracias, señora Cartelle. Non sei se queren outro turno de palabra. Señor Xal, señor... ¿No? Alguén? ¿No? Bueno, eu simplemente comentar varias cuestións que, eu me acerquei ali a esa rúa para falar ca xente de ali, os comercios e demás, e eu creo que isto ten que facerse de unha maneira máis sopesada. Falaba a señora Rego deste catálogo que temos que esperar a que saia. Temos que falar cos veciños e cas veciñas, temos que falar co comercio que ali está, que falaban de que iban a ter perdas porque teñan rotulados e tiñan fichas e tiñan moitos temas relacionados coa economía do noso concello e deles, dos seus negocios. Ali hai moitos negocios nesa rúa, moitos negocios, non? Gran parte dos negocios de Ortigueira están nesa rúa e é interesante contar con eles. Debemos contar con eles porque eles así o demandan. Por lo tanto, eu entrando no fondo do asunto e entendendo de que isto aínda non está rematado, ten que salir ese catálogo que o Goberno Central dixo que saliría a finales do ano 25, non sei se salirá, pero bueno, estamos pendientes de que así se faga, e a partir de aí eu creo que consensuado con eses veciños e veciñas, eses comerciantes, pois temos que tomar as decisións, respetando, como non é de outra maneira, a lei, claro,
non cabe de outro xeito, temos que respetar a lei e para iso estamos todos aquí, pero eu creo que para cambiar o nome e nomealo de outro xeito, pois temos que contar cos veciños e as veciñas, e estou de acordo co consenso que houbo cando se puxo Escola de Gaitas e que, oye, iso a todo o mundo pois lle pareceu algo correcto, non? Polo tanto, vamos a votar. Votos a favor? 3 votos a favor. Votos en contra? 1. Abstencións? 3, 4, 5, 8. ¿Sí? Moitísimas gracias. Pasamos logo ao seguinte punto da orde do día, que sería o 2337/2025, que sería a moción presentada polo concelleiro señor Xalo Orizales, Grupo Mixto BNG, relativo a reivindicación do día 25 de novembro e a necesidade de incrementar os recursos públicos para facer fronte á violencia machista. Ten a palabra, o señor secretario para dar lectura ao ditame da Comisión Informativa de Asuntos Xerais do día 21 de novembro do ano 25. Cando queira. Disculpe un segundo que teño aquí un problema técnico. Un momento. Sí, moitas gracias. Sí, dígame. Neste punto, non sei se estou equivocado, pero eu creo que a persoa, o concelleiro que presenta a moción, creo que remata o turno. Sí, vamos a ver. Por lógica, me parece. Si é unha moción urxente, sí, pero según di o Reglamento Orgánico Municipal, eu dou lectura ao artigo 23, o debate dos asuntos principiará coa lectura por parte do secretario xeral do ditame da Comisión Informativa. Neste caso é unha moción que foi ditaminada, foi a Comisión Informativa en ditame. A seguir o alcalde ofrecerá a palabra aos voceiros dos grupos políticos. Se ninguén a pide, o asunto someterase directamente a votación. Normalmente pides a palabra, entón o apartado segundo di: de se promover debate, o alcalde ordenará as intervencións de acordo coas seguintes regras. Para facer uso da palabra requírese a previa autorización do alcalde. Os diversos grupos consumirán por orden inversa canta seu o número de concelleiros unha primeira ronda de intervencións. Se así o solicitan, todos os intervintes disporán do mesmo tempo. Cando se fagan alusións que comporten xuicios de valor ou inexactitudes sobre a persoa ou conduta dun concelleiro, o concelleiro poderá pedir a palabra ao alcalde que lle permite unha breve intervención para contestar o asunto. Se algún grupo solicita ao alcalde e o alcalde o coida necesario, concederase unha segunda rolda de intervencións. Rematada esta rolda, o alcalde poderá concluir o debate. Neste sentido, eu entendo que o ditame o secretario da Corporación se promove debate, faise un primer turno por orde inverso no número de concelleiros. Se hai algunha alusión, pois se concede a palabra a alusións, e no caso de que se alguén pide un segundo debate, realizas unha segunda quenda e finalmente é o alcalde o que pode intervir se o estima conveniente para pasarse a votación. No caso de que fose unha moción urxente que non fose a Comisión Informativa, sí que comeza expoñendo a urxencia o concelleiro que a presentou. Non sei se quedou aclarado o asunto. É certo que ás veces, bueno, como é o alcalde o encargado de dirixir o debate, pois, bueno, pode haber certa flexibilidade se o alcalde estima conveniente, pero o Reglamento Orgánico este é o que di. Moitas gracias. Pois pasamos á lectura do dictame, como di o Regulamento Orgánico que acabamos de ler, despois de solventar este problema. A parte resolutiva di:
Vamos a ver. Instar a Xunta de Galiza a adoptar as seguintes medidas: atender as recomendacións e deficiencias sinaladas polo Consello de Contas no seu informe de fiscalización para a prevención integral da violencia de xénero na comunidade autónoma no período comprendido entre 2018 e 2022 e singularmente pautar o incremento de persoal, o incremento do orzamento destinado a prevención e sensibilización, a planificación dos procesos de contratación e subvencións con publicidade e concorrencia e a aprobación dun plan estratégico específico para a loita contra a violencia machista. Impulsar un novo marco regulamentario e orzamentario incrementando a súa contribución para os centros de información á muller co obxectivo de reforzar e ampliar a rede galega de CIM, facendo especial énfase na creación destes centros naqueles concellos e comarcas nos que actualmente non existen ou están sobrecargados. Impulsar a fixación de rateos mínimas de persoal e favorecer a contratación xornada completa como mínimo de todo o persoal que sexa obrigatorio para a acreditación do CIM. Reinternalizar no sistema público os centros de crise 24 horas para a atención de mulleres vítimas de violencia sexual e blindar a prestación deste servizo con cadros de persoal suficientes para garantir a atención presencial, como aprobar para a súa posta en marcha no ano 2026 unha axuda periódica específica para vítimas de violencia sexual. Instar o Goberno municipal a reservar nos orzamentos municipais unha partida económica específica destinado ao apoio e acompañamento e recuperación integral das mulleres vítimas de violencia machista, así como programas de prevención e sensibilización nesta materia. Reforzar o Centro de Información á Muller de Ortigueira, garantindo o incremento dos recursos materiais e humanos necesarios para facer unha atención pública de calidade e continuada. Ampliar e manter a colaboración activa con colectivos feministas, entidades sociais e centros educativos no municipio para promover accións conxuntas en defensa da igualdade contra todas as formas de violencia machista. A Comisión Informativa, por 3 votos a favor dos concelleiros do Grupo Municipal do PSDG, PSOE, a concellera Rego Martínez e 3 abstencións dos concelleiros do Grupo Municipal do Partido Popular, acordou ditaminar favorablemente a moción coa modificación indicada pola secretaria e propoñer o pleno a aprobación do acordo nos propios termos. Moitas gracias. Moitas gracias, señor secretario. Ten a palabra a señora Rego. Bueno, eu creo que é necesario sempre pedir que se incrementen todas as medidas e todas as partidas presupuestarias para intentar acabar con esta lacra, que non se quede solo nun 25N que nos acordamos disto, senón que tamén durante os 365 días do ano. Pero non só a través dos concellos, senón das administracións, é necesario que a través da xusticia os procedimentos judiciales sean máis rápidos, sin estar tan lento. Neste concello temos a sorte de contar con un CIM que dá cobertura á xente de distintos concellos como Cariño, Cerdido, Mañón e Ortigueira, además de dar charlas, material, tanto nos centros educativos como en todas as no propio CIM. De todas formas, eu, como digo, a principal fonte para eliminar esta lacra ven desde o respeto, e o respeto no primeiro onde se ten que dar nos fogares e na casa. Entonces sempre nos vai parecer pouco porque, por desgracia, creo que cada vez que se está reivindicando máis parece que, ou vemos máis de cerca, parece que se incrementa. É dicir, hai uns anos, agora non só a violencia machista, senón violencia vicaria, o sea, unha serie de violencia movindo os nenos, acosos, o sea, existe unha serie de violencia
que eu creo que na nosa época que todos fomos non había tanta, por iso eu creo que algo está fallando, aparte de ter xa os mecanismos, e hai que incrementalos máis porque tamén hai máis. Entonces eu creo que os protocolos pois hai que intentar pois mellorarlos no posible. E nada, teño que dicir que estou a favor ao 100%. Gracias, señora Rego. Ten a palabra o señor Xal. Grazas, señor alcalde. Bueno, pois chegamos ao novo 25 de novembro cun panorama na Galiza que é profundamente preocupante. Segundo o sistema Biogen, a día de hoxe ou ao longo desta semana, había 6.133 mulleres baixo protección policial no noso país, Galiza. E só no último ano, o 116 recibiu 3.778 chamadas desde Galiza. 10 cada día. 10 chamadas, o 116 cada día. Isto non é unha estatística fría, isto é a realidade da violencia machista no noso país. E repito, non son datos sen máis, porque detrás de cada cifra hai unha vida truncada, unha familia destruída e marcada pola dor. Neste 2025 levamos 2 mulleres asasinadas en Galiza e os xulgados de violencia sobre a muller recibiron 2.051 denuncias no segundo trimestre, un 5% máis que o ano anterior. A tendencia non mellora, empeora. E como sinalan as plataformas feministas, no rural a situación é aínda máis dura, con menos recursos e menos acceso a servicios especializados. A isto súmase un feito moi grave. O Consello de Contas publicou este verán un informe demoledor sobre as políticas da Xunta. Un informe que di claramente que Galiza dedica só un 3% dos recursos á prevención, que as campañas son residuais e que non existe un plan estratégico serio contra a violencia machista. Un informe que alerta dunha política fragmentada, sen avaliación e sen indicadores e sen transparencia. E mentres isto sucede, tivemos que ver declaracións institucionais que culpabilizan as vítimas, campañas que reproducen estereotipos machistas e incluso casos de políticos, como o señor Villares e Errejón, acusados dunha presunta agresión sexual e cuxa saída foi xestionada dunha falta absoluta de perspectiva feminista. Todo isto demostra o mesmo. A violencia machista non está a ser abordada coa contundencia que require, especialmente nun territorio como o noso, marcado pola dispersión rural e pola falta de recursos especializados. Non o dicimos nós, dixo o Consello de Contas, dixo a comunidade académica e están a dicilo tamén os colectivos feministas. Por iso, esta moción é necesaria. E, señora Rego, se hoxe en día hai máis casos é porque a xente ou as mulleres se atreven a denunciar. Se hai máis denuncias por mobbing e por bullying é porque esas persoas cada vez se atreven máis a dar ese paso, a denunciar e a visibilizar esta lacra, como vostede mesmo dixo, que é unha lacra na nosa sociedade e entre todos solicito a unanimidade para sacar adiante esta moción. Moitas grazas. Moitas gracias, señor Xal. Ten a palabra a señora Franco. Moitas gracias. Ben, nós estamos de acordo tamén coa moción. Eu quería comentar algo que sempre que se fala deste tema a mí me ronda sempre a cabeza. A violencia machista maniféstase de moitas maneiras. A violencia machista son agresións físicas, tamén son insultos, tamén son desprecios. Violencia machista tamén é minusvalorar a unha persona solo por ser muller. E moitas veces teño a sensación de que hai persoas que pensan que para facer fronte a isto o que necesitamos, as mulleres, é condescendencia ou sobreprotección, ou unha pose de cara á galería, ou unha foto dicindo que hai que acabar con esta lacra, pero despois xa vamos a outra cousa. E a realidade non é así para nada. Necesitamos aumentar os fondos e o personal dos centros de información á muller, por suposto. Necesitamos formación e información nos coles, onde se educan as mulleres e os homes do futuro. Necesitamos uns servicios sociais abertos todos os días á xente, ás persoas que os necesitan, algo que, por exemplo, neste concello non pasa moitas veces. E tamén necesitamos dar exemplo.
Apartar do noso lado e dos nosos grupos a persoas que insultan, que agreden física e verbalmente ás mulleres por ser mulleres. Porque envolverse na bandeira da loita contra a violencia machista e acoller no noso grupo a homes que agreden e insultan, iso é hipocresía. E, dende logo, non só non axuda a eliminar esa violencia, senón que a acolle e a alenta. E ridiculiza a loita auténtica de moitas persoas, homes e mulleres, que sí están intentando que esa lacra, como din vostedes, desaparezca da nosa sociedade. E para ver isto non fai falta ir moi lonxe, porque o vemos cada día, aquí mesmo, ao noso carón. Totalmente a favor de eliminar da nosa sociedade este tipo de violencia. Totalmente a favor de dotar de medios económicos as institucións que defenden ás mulleres desta violencia. Totalmente a favor da educación dos nenos e nenas en contra da violencia machista. E totalmente en contra da hipocresía dos que se poñen na foto da loita contra a violencia machista, pero acollen ao seu carón aos que a exercen. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Franco. Ten a palabra o señor Penabaz Muras. Moitas gracias. Nós estamos totalmente de acordo con todo o contido da moción e con todas as manifestacións que fixeron pois os meus compañeros que hasta agora falaron. Eu quero dicir aquí que, bueno, sendo alcalde presidí moitas mesas de violencia de xénero durante 8 anos, que teño que agradecer públicamente o bon traballo que fixeron os traballadores profesionais tanto do servicio do CIM como outros que estaban implicados en esta área, Policía Local, o GES e todos os que formaban parte do equipo. E fomos un concello exemplo a seguir por outros concellos, incluso a mérito das dúas profesionais que levaban o CIM recibimos algún premio que estará por aí en alcaldía todavía, un premio moi merecido e que foi, pois eso, gracias ás súas ganas de facer as cousas ben e de mellorar esa situación e de contribuir a erradicar pois este problema. Aquí parece un concello tranquilo e non é tan tranquilo. Non é tan tranquilo Ortigueira, nin Cariño, que tamén o levábamos, moito menos Cedeira, e tamén en menos medida. Pero, bueno, cousas que non se saben, porque son temas confidenciales, e dos que non podemos falar, nin en ese momento, nin na vida. Pero, bueno, non pensemos que aquí non pasa nada. Aquí pasan moitas cousas tamén en Ortigueira. Entón, pois entre todos temos que axudar e colaborar na medida que poidamos, tanto económicamente cos presupostos municipais, como en recursos humanos posible, e tamén a nivel social. Cando vexemos algo que non nos cadra, pois non calalo. Non calalo, acudir a quen ten que resolver estes asuntos, axudarlle a quen está sufrindo estas consecuencias, como decía a señora Rego, pois educar aos nenos desde que son moi pequeniños para que isto non pase. Eso creo que o máis importante que podemos facer é como corporación pois apoiar sempre a todas estas persoas e valorar profesionalmente e recoñecer públicamente o traballo dos nosos profesionales. Como digo, somos un concello exemplar a nivel nacional. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Penabaz Muras. Ten a palabra a señora Cartell. Gracias. Bueno, voy a comenzar con algo que a lo mejor no se entiende, que debemos de tener en cuenta nuestra posición en el organigrama del Estado. Esto viene a cuento por lo que voy a decir después, claro. Como a todos ustedes, a nosotros esto nos preocupa también muchísimo. Aquí tenemos que decir que contamos con un servicio del CIN que consta de una asesora jurídica y una psicóloga, y con periodicidad celebramos una mesa sobre violencia de género, de la cual podrían dar una mejor explicación la concejala de Servicios Sociales y el señor alcalde. Ahora bien, creemos que son necesarias dos cosas fundamentales, y de ahí venía
la introducción de nuestra posición en el organigrama del Estado. Tenemos que hacer unas leyes que protejan con celeridad a las abusadas y que castiguen duramente a los culpables. Y aquí hagamos una reflexión sobre la ley del sí es sí. Y segundo, una protección con medidas seguras. Aquí también tenemos que hacer una reflexión y pensar en las pulseras de protección que se le pusieron a las mujeres y que se adquirieron sin tener en cuenta su calidad, sino solo su precio. Gracias. Muchísimas gracias, señora Cartelle. Señor Xal, non sei se queren outro turno. Moi ben, simplemente comentar. Bueno, creo que todos os que estamos aquí estamos de acordo en que a violencia machista é unha lacra, pero a realidade é que ano tras ano pois estamos vendo desgraciadamente pois casos, verdad? Pero nesta moción voto en falta cousas que me gustaría pois que estiveran, non? E parece que só temos responsabilidade a administración autonómica e a municipal, non? E falaba ahora a señora Cartelle pois das pulseiras telemáticas ou de outras cuestións pois que, oye, que teñen que ver coa administración central do Estado, verdad? Que tamén estaría nesa moción, pois tería que ter recollido, verdad? Pero non o quixeron facer vostedes. Eu quero dicir dous apuntes simplemente que son a modo de anécdota, verdad? O Partido Popular estivo sempre comprometido e foi o primeiro partido que fixo o primeiro plan estatal contra a violencia de xénero no ano 1998. O primeiro, non foi o BNG, non, foi o Partido Popular. E tamén o primeiro pacto de Estado contra a violencia de xénero aló polo ano 17. Tanto o Partido Popular, oye, destas cuestións, pois, sabe un pouco porque foi o que, tanto a nivel autonómico como a nivel estatal, pois fixo, cando estuvo gobernando, fixo estas cuestións. Hoxe mesmo, o decía o señor Muras, e ten razón, hoxe mesmo fixemos esa mesa da que falaba, e aquí estaban representadas todas as autoridades do Estado. Aquí estuvo o Goberno Central, hoxe pola mañá, estuvo o director xeral de Violencia de Xénero da Xunta de Galicia, estuvo a xuíza do Concello de Ortigueira, do xulgado do Concello de Ortigueira, estuvo a responsable do Centro de Crisis de Ferrol e estuveron representantes do colexio, representantes do IES, representantes do Centro de Saúde, o sea, representantes da Garda Civil, representantes da Policía Local. Quere dicir isto que Ortigueira é un referente. E o decía o señor Muras, e é verdad, e eu non vou a permitir en ningún caso que isto se poña en dúbida. Non, o Concello de Ortigueira é un referente en isto. E fomos quen de ter aquí a todas as sensibilidades políticas de distintos ámbitos e todos estamos de acordo no mesmo. Sin embargo, eu voto de menos, no BNG o tema, de, por exemplo, estes escraches que se fixeron contra a Conselleira de Política Social. O outro día ese asedio á sede do Partido Popular en Santiago, ou estas cuestións por o día do 11M, non? Ou do 25N. Non entendemos este tipo de cuestións, porque isto non axuda. O que temos é que remar xuntos. Naide está a favor da violencia machista. Eu non conozco a ninguén. Por lo tanto, isto de tirar partidariamente esta cuestión contra os outros, pois eu, desde o noso plantexamento, pois, oye, o que queremos é reivindicar que temos un gran CIN, unhos grandes servicios sociales, unhas grandes profesionales, e que son quen e somos quen de aglutinar aquí nesas mesas pola violencia de xénero, que se fixo hoxe pola mañá, precisamente, a todas as forzas representativas nesta mesa, neste mismo espazo, nesas mismas sillas. Por lo tanto, eso é o que nos ten que unir nesta lacra que nos afecta como sociedade e que temos que erradicar. Vamos a votar o fondo da cuestión. Votos a favor da moción, votos en contra da moción, abstencións. Sí, apróbase. Moitas grazas. Pasamos logo ao seguinte punto da orde do día,
Mocións de urxencia. Non sei se hai algunha para presentar. Ninguna. Pasamos logo ao seguinte punto de orde do día. Resolución dictadas pola Alcaldía dende a última sesión ordinaria. Os concelleiros e as concelleiras pois teñen, como sempre, acceso a todas as resolucións dictadas pola Alcaldía a través do libro de decretos, ademais tamén da relación que se redacta para o Pleno e que está incorporado neste expediente. Siguiente punto, acordos adoptados pola Xunta de Goberno Local por delegación dende a última sesión. Dende a última sesión ordinaria do día 25 do 9 do 25, a Xunta de Goberno Local non adoptou acordos por delegación. Pasamos logo a rogos e preguntas, as preguntas que quedaron sin contestar na outra sesión. En primeiro lugar, vamos a contestar as preguntas realizadas na sesión anterior polo BNG. Pregunta: pode explicar a concelleira de Cultura ou o Goberno Municipal por que razón se aprobou unhas novas bases de contratación da Escola Municipal de Música que manteñen categorías e retribucións inferiores aos grupos 2 e cando existe unha sentencia firme do Tribunal Superior de Xusticia de Galicia do 23 de xullo do ano 25, que obliga precisamente a recoñecer as clasificacións profesionais e a pagar máis de 20.000 euros a 2 profesores. Incumpliron a obriga ou obraron mal. Rogamos que a Concelleira de Cultura e o Goberno Local adopten as bases e corrixan as bases de contratación que fagan a sentencia firme. Resposta: o que nos pasan é: estáse a estudiar polos asesores técnicos e xurídicos como se debe aplicar a sentencia, porque hai interpretacións. Para eso yo comenta vostede ao señor secretario que é o que sabe destes asuntos. De todas formas, quero aclarar que a sentencia non impón ningunha sanción ao Concello de Ortigueira, senón que estima que se debe abordar e abonar tamén aos traballadores as diferencias dos salarios entre eses grupos. De todas as formas, os profesores da Escola de Música estabilizáronse no grupo en concreto no que están agora e recomendámoslles tamén que esas bases do procedimento foron tamén de estabilización e non se negociaron nin se fixeron con este grupo de goberno, senón que son anteriores. Por lo tanto, nosotros o que fixemos foi recoller o que xa existía. Sí, dígame. Si tiene algo que añadir. Bueno, esto surgió a raíz de un problema. Ya los profesores estaban estabilizados y uno de los profesores de la Escuela de Música estaba de baja por enfermedad. Esta baja había sido una baja de larga duración y los alumnos habían quedado, por lo tanto, sin profesorado. Entonces habíamos pensado en crear una bolsa de trabajo para que se fuesen apuntando gente interesada y si había alguna falta de profesor, pues acudir a esta bolsa de trabajo, los alumnos no quedasen sin clase y estos profesores entrarían en las mismas condiciones que el profesor ya estabilizado, es decir, cobrarían lo mismo excepto los trienios o lo extraordinario que al otro le correspondiese. Nuestro objetivo era mejorar la calidad de la enseñanza en la Escuela de Música si faltase algún profesor. No sé si no se puede contentar a quien no quiere contentarse, ese es mi dilema. Gracias. Moitas gracias, señora Cartelli. Pasamos ás preguntas de Primeiro Ortigueira, que nos facía unha pregunta que era con quen tiveron contacto sobre os presupostos. Señora Rego. Bueno, foron convocados todos os partidos da oposición. Moitas gracias. Pasamos logo ás preguntas do PSOE.
cales son as medidas activadas para traer novos empreendementos ao Concello de Ortigueira. Pois estamos a falar con todas as administracións públicas, en concreto, últimamente tivemos reunión co director xeral de Comercio para pôr en marcha no noso mercado municipal, pois facer con unha subvención que vamos a solicitar pois máis atractivos os postos. Temos xa en torno a uns 14 persoas interesadas en facerse con eses postos e o que intentamos é dinamizar todas aquelas infraestructuras que temos e falar coas administracións para que esas administracións nos axuden a poñer en valor todos eses locales que poidan ser de interese para que estes emprendedores pois poidan activarse a nivel profesional, non? Que é o que pretendemos, verdad? Cal é a política posta en práctica para facer frente ao despoboamento do Concello de Ortigueira? O máis importante é o que acabo de dicir, que é dicir, canto máis atractivo sea o noso Concello, canto máis oportunidades generemos a xente moza, pois mellor, porque eso vai a generar que haxa pois ofertas de traballo, postas en marcha de negocios e demás. E logo o que xa estamos facendo, que é a conciliación, darlles posibilidades ás persoas mozas que poidan ter familia, fillos e tal, pois que teñan os almorzos que estamos generando no propio colexio, a galiña azul, quer dizer, opcións para que esas persoas, cando teñen fillos e familia, pois teñan opcións para podelos deixar e desa maneira compatibilizar e conciliar o que é a vida profesional e a súa vida como pais e nais, verdad? Que eso, pois, todos estamos nestas tesituras, verdad? Se considera suficiente ter un baño por cada 1.571 persoas no Festival Celta do ano 25? Pois non. Non. Estamos a traballar no comité para generar máis servicios. Hombre, vai a ser moi complicado con tanta xente que nos visita, pois, ter servicios, pois, porque ocupan uns volúmenes e eses volúmenes, pois se teñen que controlar. Pero o que sí vamos a facer, e o comité xa o estudiou, é generar máis baños e intentar dar máis opcións para que a xente, pois, oye, ao final todos sabemos que son moitas persoas as que nos visitan, pero temos que intentar dar eses servicios aínda que sea complicado, verdad? Os veciños de Espasante din que hai unhas cámaras ao lado duns contenedores, son do Concello? Sí que son. E se son do Concello hai que señalizalo. Eso hai unha empresa que contratamos para todas estas cuestións e o que ten que cumplir a lei e está en esas historias, ¿no? de cumplir a lei e demais, non? Quero dicir, se fixo con toda a legalidade por unha empresa especializada neste sentido, non? Os veciños piden axuda polo tema dos contenedores, dos concertos do Náutico, me saltei unha. Hai moitas queixas, é certo. O local ten licencia, me dicen que se requireu a licencia, está en proceso para poder, me dicen aquí que está facendo as obras que lle requeriron, pero que ten licencia, non ten licencia aínda en marcha, pero sí ten o que é os requerimentos e demais para que eso poida funcionar. Eu creo que están facendo as obras, según me dice o asistente técnico, a arquitecta municipal. Me dice vostede tamén, hai que facer algo dentro do Concello, xa se está facendo, eu preguntei por este particular e me dicen que estaban en trámites de solucionar este asunto. Bueno, creo que non sei se vos quedan algunhas preguntas, a min non me pasan máis, creo que quedan contestadas todas. Agora, se queredes, facemos un turno de preguntas, rogos, o que queiran. Señor Xal. Vale, comezo por rogos. Desde o BNG queremos trasladar ao goberno local o seguinte rogo para sinalar os erros, contradicións e incoherencias detectadas na convocatoria de axudas para material escolar publicadas no BOP do 12 de 11 do 2025, co fin de que para o seguinte curso se corrixan e que se melloren. A contradición entre definir a unidade familiar con menores de 18 anos e excluir o alumnado de bacharelato FP, que consideramos injusta e discriminatoria. Ademais, solicitamos que se amplíen as axudas aos estudantes universitarios para cubrir gastos de transporte público, tren e bus ou tren e autobús. O prazo de solicitude, outra vez, xa o dixemos anteriormente, o ano pasado, considerámoslo demasiado curto e prácticamente sen publicidade,
comparando a publicidade que se lle deu a isto coa ampla difusión de actos propagandísticos do goberno, esta axuda moi beneficiosa para as familias recibiu apenas unha única publicación desde as redes sociais de Ortigueira. O requisito de 2 anos de empadroamento é excesivo e que pode deixar fora familias recentemente chegadas ou en mobilidade laboral, e despois tamén erros documentais e de redacción. Solicítase o IRPF do 2024, pero o anexo refírese ao IRPF 2023. Datas incorrectas, entrega da facturación dos comercios antes do 15 de xaneiro de 2025 en lugar de 2026 e erratas na táboa de rendas. Son cousas pequenas, pero que podrían dar lugar a impugnacións, non? O vale indivisible, con indicación pouco clara sobre se pode fraccionarse ou gastarse parcialmente, xunto coa persistencia do vale físico en lugar de sistemas máis seguros e modernos. Ou a falta de criterios sociais de prioridade, deixando demasiado xenérico o reparto en caso de exceso de solicitudes. Tamén remataba hoxe o prazo para solicitalas. Gustaríanos saber cantas persoas ou cantas familias solicitaron estas axudas. E por todo isto rogamos que para a convocatoria do seguinte curso se realice unha redacción máis precisa e rigorosa, correxindo todos os erros detectados e mellorando o deseño da axuda para que sexa realmente útil ás familias, clara na súa aplicación e socialmente xusta. Temos un rogo sobre os convites aos grupos de oposición, aos diferentes actos municipais. Queremos expresar o noso malestar, unha vez máis, pola continuidade dunha práctica que xa se sinalou en rogos anteriores. A non comunicación e falta de convite da oposición a actos públicos promovidos polo Concello, como a presentación do documental da Escola de Gaitas, que a pesar de enviarse un convite oficial con tempo suficiente desde a Escola de Gaitas, desde a Alcaldía non se trasladou ata uns días antes. Sí, tardaron bastantes semanas en convidarnos ou mandarnos o convite ou trasladar que estábamos convidados á presentación do documental. Ou a andaina do 25N, para a cal directamente non se recibiu convite ningún. Mala ter solicitado formalmente que todos os grupos municipais reciban información e convite con antelación. Esta situación mantense. Atendendo aos principios de transparencia, pluralismo e participación da corporación, rogamos unha vez máis que se adopte como norma estable que toda convocatoria ou acto institucional municipal se comunique previamente a todos os grupos municipais, garantindo así a asistencia e representación democrática de toda a corporación. Un rogo sobre a residencia. Queremos reiterar o noso rogo sobre os informes resultantes da visita dos deputados do Partido Popular á residencia de maiores de Ortigueira en abril de 2025. Foi precisamente o alcalde o que indicou naquel momento que os informes aínda estaban pendentes polas vacacións e que, unha vez disponibles, serían enviados directamente ao portavoz do BNG. Pois ben, a día de hoxe seguimos sen recibir nada, como se os informes estivesen agardando un aviso celestial para chegar ao noso despacho. Rogamos que se concrete de inmediato un prazo real e efectivo para a entrega destes informes. E aquí quería puntualizar, pois este xa estaba escrito, pero como vostede fixo o comentario, señor alcalde, foi vostede o que falaba dos informes? Foi vostede o que dixo que iba solicitar os informes aos seus deputados? Non teño que ser eu, nin teñen que ser os meus compañeros no Parlamento Galego. É vostede o que lle ten que solicitar eses informes e foi vostede o que dixo que nos iba a entregar eses informes. A oposición, o BNG e tamén as persoas usuarias da residencia, incluso a plataforma de comida digna xa. Foi vostede. Entón, cumpla a súa palabra, como sempre di que cumple. De novo, teremos un rogo sobre a limpeza. Queremos reiterar tamén, unha vez máis, a necesidade de garantir o mantemento e limpeza das vías públicas, os espazos verdes e tamén dos parques infantís, así como a correcta revisión e reposición das luminarias do Concello de Ortigueira. Hai diferentes parroquias que teñen diferentes farolas estropeadas e que non se arranxan. Tamén volven a estar estropeadas algunhas farolas abaixo na zona do campo de pádel, da piscina e do centro médico. Hai algunha farola que está estropeada. Por lo menos, a semana pasada, a fin de semana, estaban estropeadas. Nos últimos meses, tanto en núcleos urbanos como nas parroquias, detectáronse problemas recurrentes, suciedade nas rúas e prazas, vegetación crecida que dificulta o tránsito,
beireiras e colectores deteriorados e luminarias que non funcionan, afectando a seguridade e o benestar da veciñanza. Polo tanto, rogamos ao Goberno Municipal que estableza un calendario claro e efectivo de limpeza, mantemento e reparación e que se garantan medidas preventivas que eviten que estas deficiencias se repitan, asegurando que todas as parroquias reciban un servizo igualitario e continuo. Outro rogo, este último rogo, que é o de respetar os acordos plenarios. Queremos reiterar, unha vez máis tamén, a importancia de respetar os acordos aprobados aquí en pleno. No pleno anterior foi aprobada a moción de condena ao xenocidio en Palestina, incluindo a difusión dunha mensaxe institucional. Non obstante, a día de hoxe non se fixo efectiva a dita publicación nas canles oficiais do Concello. Tamén se aprobou o de pendurar a pancarta de eólicos non, desapareceu, puxeron as excusas e agora cada certo tempo poñen outra, pero non volven poñer a de eólicos non. Por tanto, rogamos ao Goberno Municipal que proceda á súa inmediata difusión e que se establezan mecanismos claros para garantir que os acordos plenarios sexan efectivamente respectados e executados, evitando incumprimentos que poidan xerarlle desconcerto á cidadanía e prexuízo á credibilidade da corporación. Recordar tamén aquí o incumprimento do acordo aprobado por este pleno e a adhesión do Concello de Ortigueira á plataforma Queremos Galego. De momento non se trouxe ninguna moción para sair desa plataforma e vostedes saíron despois de adherirse e de ter aprobada esta moción con ampla maioría. Teño preguntas, non sei se queren que faga directamente xa as preguntas ou non. Vale. Saber se solicitaron as diferentes subvencións por parte da Deputación, como pode ser a de financiar gastos de persoal técnico nos servizos municipais de cultura, para o mantemento de conservatorios, escolas de música e escolas de danzas municipais, a subvención para o financiamento de persoal técnico nos servizos municipais de igualdade de xénero, para a adquisición de vehículos para os desplazamentos do persoal de servizos sociais e para o financiamento do gasto de persoal das oficinas de turismo durante o ano. E outra pregunta que xurdiu a raíz dun comentario que fixo o señor Penabraz Muras ao respecto dos orzamentos. Comentou que próximamente iban traelos aquí para o seu debate e aprobación. É verdade que se mantivo unha única reunión co BNG. Nesa reunión acordouse que en 15 días teríamos uns informes e un desglose das diferentes partidas. Pasaron 2 meses prácticamente, vai se cumprir o día 1, creo que é 1 de decembro, 2 meses, e seguimos esperando por eses desgloses e esa información dos orzamentos. A nos gustaríanos saber se teñen pensado aprobar eses orzamentos sin ningún outro tipo de reunión, sin ofrecernos ningún tipo de documentación a maiores de aquel día, e saber algo máis deses orzamentos, se se van traer próximamente ou se non se van traer ou que vai pasar con eles. Moitas grazas. Moitas gracias, señor Xal. Ten a palabra a señora Franco. Rogos, preguntas? Vou facer algún rogo. Quería empezar, bueno, máis que con un rogo, con un agradecemento á Concelleira de Turismo por estar sempre presente para defender o Camiño de Mar, por entender a importancia e o potencial que suporía para o noso Concello o recoñecemento por parte da Xunta de Galicia deste camiño. A verdade é que sempre que dende a asociación a chaman ou lle piden algo, pois ela sempre está disposta e con unha actitude sempre positiva, sempre de axuda, co cual pois eu quero trasladarlle dende aquí públicamente o noso agradecemento. Aproveito para facerlle un rogo, era que fixese todo o posible por facerlle entender tanto ao alcalde como ao anterior Concelleira de Turismo isto mesmo que vostede parece que entendeu perfectamente a primeira. Eu xa sei que é un tema complicado, pero a verdade é que se conseguísemos que Ortigueira non só tivese a oficialización do Cabildo da Catedral de Santiago, que esa sí que xa ten, por iso cando veñen sellan as credenciais e obteñen a Compostela, senón que se tivésemos tamén o apoio económico que significaría o recoñecemento da Xunta, pois está claro que o futuro de Ortigueira deixaría de pintar tan negro e daría moitas oportunidades para vivir, para traballar, para
formar o seu futuro a moitas persoas ao carón do camiño xacobeo denominado Camiño do Mar. Eu lle pido que non desista no intento, que siga apoiando como está facendo, e a ver se entre todos somos capaces de abrirlles os ollos aos que todavía os teñen moi pechados con este tema. Un rogo tamén para a Concelleira de Deportes, porque nos protestan no pabellón sobre as goteiras. Este rogo xa o fixemos en numerosas ocasións, incluso tamén co anterior goberno, pero, os gobernos cambian, pero as goteiras permanecen. Entón, para que se eliminen canto antes as goteiras dese pabellón do CEIP. Volvemos a rogar, entendo que o concelleiro non sei se o concelleiro ou de obras ou o alcalde, que as fin de semana se pecha o tráfico rodado a Rúa da Alameda, porque, sempre hai moita xente, hai nenos, sempre decimos o mismo, nunca se pecha. Eu non quero pensar que teñamos que esperar a que pase algún accidente ou algunha desgracia para que nos concienciemos neste tema e se peche esa rúa, porque hai xente, traballadores da hostelería cruzando a calle, nenos xogando co balón, persoas que cruzan sin mirar moito, hai moitas veces que os coches pasan sin ter moito en conta a xente, e calquera día temos unha desgracia e non hai necesidade, a verdad. Simplemente con pechala o fin de semana é suficiente. Un rogo tamén para o alcalde, que me imagino que non me fará moito caso, pero eu lle vou decir igual. É triste ver unha publicación na página do Concello sobre un pleno feito polos rapaces do cole, na que se recolle unha foto súa, pero non se recolle nin unha soa das propostas dos rapaces. As redes sociais do Concello son de todos, e se hai un acto cos rapaces para escoitar as súas propostas, e se fai a propósito para escoitar as súas propostas, ten que entender que o importante non é a súa foto, senón as propostas dos nenos. Entón, rogolle que o teña en conta para próximas publicacións, aínda que, como dixen, cóstame moito pensar que me vai a aceptar o rogo. E despois, algún rogo que me foi surdindo no día de hoxe. Voulle rogar a portavoz do Partido Popular que lle explique ao alcalde quen era o concelleiro de Servizos Sociais cando o consorcio se fixo cargo da residencia. Porque entendo que ten moitas ganas de botarlle a culpa a alguén. Aínda que ten esa necesidade de botarme a culpa a min de todo, pois eu non son responsable de todo. Eu marchei deste concello no 2007 e había un responsable de Servizos Sociais. Entón, como el vexo que necesita moitas explicacións sobre este tema, pois pido ya a portavoz que o poña en contacto con quen foi o concelleiro, é un rogo, nada máis, para que lle explique todo o que necesite saber sobre ese tema, porque eu xa estou un pouco cansa de levar culpas de todo, culpas que non teño. Rogolle tamén ao alcalde que revise as datas e as acusacións que fai, porque, como decía antes, bota culpas que non temos. O trazado da autovía do Cantábrico se modificou no ano 99, eu aínda non era nin concelleira. E, como comprenderá, aínda que fose concelleira, unha concelleira dun concello como Ortigueira ten cero responsabilidade no cambio do trazado dunha autovía. A responsabilidade, era do seu partido, que daquela gobernaba tanto na Xunta como en Madrid. Eu me pregunto se vostede, cando vai a falar co seu partido, tamén lles pide esas explicacións que me pide a min. Non o creo. Seguro que tampouco lles di que teñen que estar calados neste tema como fai comigo. Seguro que con eles non se atreve. Se atreve comigo, pero con eles non. E faigolle un último rogo que xa yo decía antes. Respeto institucional. Non me volva a decir que teño que estar calada en ningún asunto que se trate neste pleno, porque me parece unha absoluta falta de respeto hacia nós como concelleiros e hacia a xente que estamos representando. Moitísimas gracias, señora Franco. Ten a palabra o señor Penabaz Muras. Moitas gracias, señor alcalde. Eu solo teño uns rogos e van ser os seguintes. En canto a recollida selectiva de residuos, que quero explicar que dado o contido non diferenciado dos contenedores de recollida de residuos sólidos urbanos, sería necesario intervir cunha campaña informativa dirixida a toda a poboación
sobre cales son as motivacións e os criterios que impoñen unha diferenciación da recollida de residuos. Isto para sensibilizar e responsabilizar a cidadanía de como deben de depositar os residuos nos diferentes contedores e máis tamén os enseres. Non estaría de máis, pois, eso, informarlles que día se recollen os enseres, pois, de alguna forma de casa a casa a través de algún tipo de circular ou como sexa, porque a veces vemos enseres foras de data e dá moi mal aspecto, non? Posiblemente o mellor non sexan veciños, a veces é persoas que veñen, deposítanos aí o fin de semana e despois marchan e xa o recollerán, non? Entón as cousas pois hai que miralas ben. Eu en algún caso incluso teño avisado a Policía Local para que revise de quen son esos residuos e chamarles a atención polas persoas e tamén que vemos eses residuos, pero tamén polos traballadores que están recollendo o residuo que non teñen por que recoller o que non é. Despois, queríalle dicir outro rogo que na medida do posible se fale con AXI, porque esta semana pasada houve un accidente en Cuíña que puido causar un problema grande, que foi o camión, esta grúa que se quedou sin frenos e acabou pois no outro lado da carretera a través da rotonda. E houve unha suerte grandísima que non collou ningún coche, porque senón sería fatídico. Logo aí eu creo que ao mellor unha zona de frenada, se é posible, que hai espacio hacia a dereita, pois ao mellor sería de utilidade para situacións así deste tipo. Non sei se se pode facer, pero eu creo que sí. E esta situación que lle pasou a este condutor desta grúa ese día pode volver a pasar en calquer momento, e con isto solucionaríamolo, non? Ese é un rogo. Outro rogo é que na recta de Cuíña pois solicitar tamén a AXI que quite a zona que retire a zona de adelantamiento, que limita a velocidade a 50 en esa zona ou a menos, na zona onde están o bar, Casajiz e todo eso, poñer mellor iluminación e se pode ser pois unhos semáforos ou algo, porque xa leva habido aí tristemente varios accidentes malos e eu creo que aí é unha necesidade pois quitar a zona de adelantamiento, sobre todo para velocidade e estas cousas que lle estou dicindo, limitar a velocidade e os semáforos, non? En esa zona, e mellorar o alumeado diante eses establecimentos. Esa foi unha medida que xa fixemos no seu momento, fixose no Coto, en Rodela, falouse tamén no seu momento co Polvorín, o mellor pode ser que acepten mellorar a iluminación, en Nonovirido tamén. Son sitios que melloran de iluminación, pois podemos ao mellor evitar algún tipo de accidente, que Dios queira que non haxa, pero eses tres fíxose e a idea era facelo en todas as zonas onde se pudera, onde houbera casos así deste tipo. Despois, tamén lle quería pedir que hai moitas pistas todavía por quitar. Eu entendo ben o que son as licitacións e as contratacións e as autorizacións sectoriales, pero hai algunha que se necesita con moita urxencia. Non sei se xa viñeron as autorizacións, pero a de Monte, Gándara e a de San Marco, que está deixármola aprobada todo o que é desde a carretera de Ermo Insua hasta aquí o Polvorín, a da iglesia de Cuíña, a parte alta de San Claudio, toda a zona alta de San Claudio está moi mal, todos esos viales, e quedaron todos aprobados. Entón era poñerlle interés e darlle prioridade a hora de asignar o traballo en secretaría, para que estes expedientes de contratación hayan canto antes. Temos unha zona que ahora mesmo dá moi mal aspecto, que é todo o paseo do litoral. Hai sitios onde non hai posibilidade xa de arreglo, porque a madeira durou o que tiña que durar, e ahora mesmo xa é máis ben temas de retirar e de poñer outras balaustradas novas en algúns sitios que de reparar, pero
todo o que é o paseo do litoral está bastante mal, pero é polo estado da madeira, xa non é un tema de conservación, unha madeira que leva, pois eu creo que, non sei, casi 23 anos ou mellor, eso, con unha garantía de 10, pois creo que xa o fixo bastante ben, non? E despois empezáramos con proxectos de iluminación en moitos núcleos, en Novaleo, en Espasante, en Senra, en Mera, en distintos núcleos de Ortigueira. Era que, na medida posible, se continuara con estes proxectos de iluminación, en unha iluminación máis económica, máis clara, máis limpia, blanca, e que, bueno, creo que na medida posible se poden continuar con eses proxectos de LED, pois tamén sería importante. Igual que cas bases de contedores, dos contenedores de basura, que daban, eran moitas, creo recordar que eran sobre 2.000, fixos unha partida importante, pero ainda quedan moitas por facer en moitos sitios. É un tema que non é difícil de executar, mesmo o mellor, pois, se o mellor se pretende facer algún obradoiro de emprego, pois sería o mellor unha das actividades de práctica que seguro que é moi agradecida polos veciños, porque non andan os contenedores por aí a rolo, e para os alumnos pois tamén é unha tarefa importante, non? Non sei, como rogos nada máis, priorizar o da zona de frenada, porque vin moi claro que se pode facer, e o da reta de cuiña, se poden, por favor, agradecéllelo. Nada máis. Moitísimas gracias. ¿Puedo hacer algún ruego a la oposición? Yo creo que no es lo... No es pertinente. No. Es que como revisar la historia me causa mucho trabajo, no la voy a revisar. Pero sí le puedo decir, recordando, sin revisar, que en ese determinado momento que usted creo que alude, los servicios sociales de este ayuntamiento fueron felicitados y premiados. Ya, muchas gracias. Se lo digo a usted. Gracias. Muchas gracias. Moitísimas gracias. Que pasedes unha boa Navidad, se non nos vemos hasta ese pleno. Veña, moitas gracias.